Minuto. Vale. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo á sesión ordinaria do Concello Punto, co número 1, que a aprobación se procede ata a sesión anterior. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 2, proposta de nomeamento de vías de nova apertura na entidade singular de Narón e Parque dos Sabós. Visto dictamen favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Obras do día 17 de marzo, o seu presidente propón ao Pleno nomear como Parque dos Sabós o parque que ocupa a zona verde as parcelas catastrais de titularidade municipal sinalados na proposta. Algúnha intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda tamén aprobada por unanimidade. Pasamos ao número 3, que é proposta de desestimación de reclamación presentada sobre prolongación do camiño público NAR 2032, sinto na travesía das Covas Cornido. Visto dictamen favorable por maioría, 5 votos a favor, 3 galega, excepcións do Partido Popular, 3, PNG 2, 3, PNG PSOE 1, a Comisión Informativa de Obras se propón ao Pleno de estimar a reclamación presentada por don Diego Portela prolongación dun camiño público. Algúnha intervención? Jorge. Boa tarde. Mire, en relación a este que vamos a votar en contra, posicionamos en tal sentido que tras falar, neste caso, do propietario, a persoa que presentou a reclamación, de sin desmerecer os informes técnicos a la funcionaria, sí que creemos que é justizo, por lo menos, sí que ten que ser en consideración desde esta administración local, a máis preto a ciudadanía, a esta reclamación que fondo este tiño, toda vez que se consenso, no caso de que ahora mesmo desestimáramos esta reclamación, que impediríamos que o veciño pues, tuviera xa o mínimo acceso a agua, por tanto, porque eso que estábamos a votar en contra. Alguna outra intervención? Olaya. Sí, no noso caso tamén se puxeron en contacto e igual que, bueno, nos abstuvemos todos os grupos de oposición na comisión, porque lendo o informe se falaba de que non había camiño, eles non piden que se diga que existe ese camiño, sino que aumenten eses 25 metros de camiño público ata a chegada
da súa casa. E logo mirando, estando ali, mirando distintas fotografías, non atopamos outra entrada que non sexa esa. Entón, creemos que é un dereito deste veciño, ademais a casa xa ten unha antigüedade e que non pasa nada porque se aumenta a camiño público un pouquiño máis e esa vivenda pase a ter os servizos que se merece calquer veciño. Algunha outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e todas. Bueno, un pouco na liña que foron os compañeros, non sei que hai cousas que non nos coinciden e que gustaría que tamén que nos vamos aclarar, non? Porque resulta que no Plan Xeral do ano 2002 está recollido dentro do núcleo e no plan que aprobamos inicialmente en maio do ano pasado tamén está dentro do núcleo, non? Entonces, parece incoherente que agora vayamos a aprobar algo en contra do que aprobamos ou do que está aprobado nos pexós, non? Por ese sentido, nos considerábamos que debería de dárselle unha volta ao asunto e intentar solucionar, solventar a papeleta que ten estes veciños, con estas familias, porque ao final estamos facendo un flaco favor con deixándoles a casa fora de ordenación, que é algo preocupante, porque aparte deso, tamén entendemos que querería optar a servicios como abastecemento de auga, como alcantarillado, desta forma non podería ser. E unha cousa que me parece a min que se podría facer é que sacar a publicación dese trozo que falta, que non son, eu creo que son 15 metros, porque aí hai algún escrito destas familias que falan de 25 metros, eu creo que incluso son menos de 25 metros, e que a realidade é que a traba que hai é dunha casa que está en ruínas, dunhas fincas que están abandonadas, entón creo que se debía fazer todo o contrario, declarar o camiño público e se alguén non está de acordo, que alegue nese sentido. Entón se podría estudiar a ver que pasa, pero creo que de verdade que non se debería de levar en este sentido. Nós tamén vamos a votar en contra porque consideramos que hai que analizar e neste sentido creo que temos que favorecer as familias que están traballando e intentando ter as súas casas en condicións, ter as súas propiedades cuidadas e cousa que neste caso, todo o contrario, está facendo esa outra propiedade. Por lo tanto, como o noso voto tamén vai ser en contra. Nada máis e moitas gracias. Bueno, boas tardes. A nós tamén nos gustaría que eso fose un camiño público. O problema é que temos informes técnicos que dicen que non é público, que é un camiño de servidumbre. E este camiño é propiedade dun particular. Se ese particular non quere ceder esa servidumbre para que sea camiño público, a única vía legal que temos é expropiación. E facer un expediente de expropiación para beneficiar a un particular prexudicando a outro, sin este outro ser cómplice ou se querer facelo, é un tanto complicado. Nos encantados da vida de que ese señor teña entrada si o propietario desa servidumbre lle deixa pasar e facer camiño público. Xa vos lo explicamos na comisión, non podemos votar en contra dun informe técnico municipal que dice que é un camiño de servidumbre. Que a posteriori este particular que é propietario dese camiño de servidumbre deixa pasar e deixa facer camiño público de un acuerdo mutuo entre eles ou entre o Concello e eles, nosotros non teríamos ningún problema en facer ese camiño público. Pero a día de hoxe, os informes técnicos di que é un camiño de servidumbre e sin autorización da propietaria dese camiño non se pode facer público. Puñados para arriba, para baixo, ou como queirades, é dicir, non hai solución. Salvo que esa propietaria diga que sí que está de acordo. Se a convencedes ou a convencemos entre todos de que é un bien que pode beneficiar a todos, nos encantados de que sea público. Non temos ningún interés especial en que eso non se faga público. Pero temos que rexernos polos informes técnicos que temos. Nada máis. Algunha outra intervención? Germán, Olaya. A ver, a diferencia dunha servidumbre é un camiño público que a servidumbre ten un dereito real non da persoa que é propietaria para acceder a outro terreo, pero que ten que permitirse, e iso querería comprobarlo. Non implica necesariamente un uso público, pero como é unha vivenda, entón, no momento de pasar a camiño público, tería acceso tamén a esa terra, por iso existen as servidumbres históricamente no noso país, entón esa persoa non perdería o acceso que tiña coa súa servidume e que, de feito, é a entrada a unha vivenda ese pedazo. Entón, o mellor,
A vontade política terá que ser facer que eso pase, ser camiño público, sexa cunha expropiación, con os metros, igual é o que quere esa persoa, non? O mellor é, pero bueno, para eso haberá que negociar e entablar un consenso. E nós non estamos en contra do que di o informe técnico, é máis, o informe técnico que explica que iso non foi camiño. Antes, o que está pedindo o propietario da vivenda é que sexa porque, por exemplo, servizos como a auga non a vai poder ter nunca neste sentido. Entón, o que non ten sentido que no plan xeral de ordenación municipal aparece dentro do núcleo rural, ou seja, que teñas dereito a ter unha vivenda e, sin embargo, non teñas dereito aos servizos que teñen o resto dos veciños e veciñas. Entón, aí hai unha contrariedade que temos que solucionar. E aí entra a vontade política. Non só a parte técnica, nós non temos nada e para o seu traballo de maneira escrupulosa, pero a vontade política, neste caso, será a de facilitar que esa servidume pase un camiño público. Nós entendemos así, non nos cabe a menor dúbida de que se intentamos se pode facer. Entón, bueno, agora pasará, polo que vexo, a un proceso no que entendemos que as partes, neste caso, que as gobernadas, poidan falar coas outras e a ver o que se pode facer. Sí, Fernando. Grazas, António. Bueno, a realidade é que a mí me consta, teño entendido que o Concello fixo algunha actuación nese camiño. Entonces, houve unha inversión pública. E como inversión pública, eu creo que o Concello pode declaralo como camiño público. Outra cousa é que pode haber alegacións e que esas alegacións se justifiquen e a clarifiquen, que creo que nas vai haber, porque non ten sentido que durante que se dera licencia para construir esa vivenda aí, que esa vivenda teña a licencia municipal e que agora xa vayamos deixar fora de ordenación facendo un uso, bueno, pues, o contrario do que se declarou no plan de urbanismo, o de que estaba declarado xa desde o ano 2002. E despois, o que comentaba antes, hai outra parte que considera que tamén é importante estudiar e valorar, e que non podemos seguir favorecendo esas propietarios que teñen as súas propiedades abandonadas e outras persoas, outras familias que están intentando cuidalas e mantelas favorecendo pois, incluso ao Concello para que poida cobrar impostos, pois que sigamos nesa línea. É dicir, o que está anteriormente, o que está perxudicado ahora mesmo é unha casa que está en ruínas, que non se sabe prácticamente nin quen son os propietarios. E, polo tanto, creo que sería unha forma de avanzar e de que se realmente esas familias ou esa familia ten interés nesa propiedade, pois se personará no Concello antes presentando unha alegación. Entón xa teremos opcións a debatir e a buscarlle outra alternativa, que estou seguro que a familia, o Concello ten posibilidades de actuar para que esa familia conceda ese espacio público, é dicir, que autorice ese 15 metros aproximadamente que quedan para que sea público ese camiño e para que esta vivienda quede dentro da ordenación que todos, creo que a todos nos preocupa. Sabemos os problemas que trae unha vivienda fora da ordenación e, polo tanto, unha familia non podemos perxudicar a unha familia que está traballando e cuidando as súas propiedades. Por lo tanto, bueno, iso nos va a votar. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Sí, simplemente por aclarar. A propietaria desa servidume manifestou a este Concello que non está disposta a ceder eso para camiño público. Ten un morro pegado a ese camiño e dice que non vai permitir que eso se faga público. É a propietaria. Os propietarios teñen as fincas abandonadas ou non abandonadas, siguen sendo propietarios e teñen os seus dereitos. Se ela non quere facilitar ese acceso como camiño público, está no seu dereito. Se alguén a convence ou se alguén nos dice a fórmula legal que o técnico municipal diga que é válida, nosotros estamos dispostos a negociarlo e de levarlo adiante. Pero ten que haber unha fórmula legal. Non é un tema que decidamos os políticos e logo despois que presenten alegacións. Ningún técnico municipal vai firmar que ese camiño pasa a ser público. Ningún. A día de hoxe. Se houvese alguna normativa ou unha excepción que se buscase, claro, pues nosotros estaremos dispostos a falar do tema. Pero a día de hoxe non existe esa posibilidad. Non sei como comentarlo. Non existe esa posibilidad para o público a día de hoxe. Se buscades un link legal ou algo que sea legal e o técnico municipal
está de acordo, nosotros tamén estamos de acordo, que se faga público. Non temos ningún interés en que non se faga público, pero ten que ser un argumento legal, non por decreto deste pleno. De acordo? Algunha intervención máis? Que aquí se escoitan determinadas cousas que de verdade que parece como que nós non temos a veces interese en facer as cousas. Sí que temos, pero evidentemente teñen que ser legales. É dicir, aquí hai un informe técnico, porque aquí se acaba de escoitar que non estou en contra do informe técnico, pero vou a votar en contra do informe técnico, porque realmente aquí o que se trae, quen determina si se pode facer público ou non, é un informe técnico. E é verdade o que decía neste caso Ramos, é dicir, unha casa, unha vivenda, porque non este, en este caso, nas condicións óptimas, non quere decir que non teña un propietario. E esa propietaria manifesta que non vai a ceder, o cual nos encontramos en que ela mesma ten unhas escrituras onde lle chega o seu camiño, onde chega a súa propiedade e non vai a permitir que sexa, en este caso, público. Entón, administrativamente e legalmente, se nos complica. Entón, dá igual un pouco que se vote. É dicir, informe técnico é claro, clarísimo, que non hai suficiente ni siquiera documentación que acredite que iso pode ser público. Entón, como comprenderedes, non vamos a votar, neste caso, en contra dun informe técnico. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 4, que é proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2025. Visto dictame favorável da maioría, 5 votos a favor de la galega, abstencións, Partido Popular 3, PNG 2, PSD da PSOE 1. Na Comisión Informativa de Contratación se propón ao Pleno levantar o reparo por efectos suspensivos aprobado pola intervención principal que consta nos apartados 19º e 20º do informe 11 de marzo de 2025, aprobar o recoñecemento extrajudicial da relación de facturas relativas a gastos realizados nos exercicios 23 e 24 non aplicados ao orzamento que ascenden a cuantía total de 570.761,34 euros, con cargas correspondentes a aplicacións orzamentarias de detalle recollido na proposta, e, así mesmo, aprobar a factura de abono que se contabiliza con cargo a correspondente operación de ingresos. Algúnha intervención? Ramón. Ben, boa tarde a todas e todos. Pues nada, temos este primeiro reconocimento que, como ben se acaba de explicar, son facturas que non quedaron conformadas a finales do ano anterior. Sobre o exercicio, pues, a fórmula que temos para poder levar a cabo o pago destas facturas, no caso, a cantidad que ascende a 570.774, se aprobe. Algúnha intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en referencia a esta xudicial de crédito, fixemos unha pregunta na comisión, non a contestou. Ben, é verdade que non me dixo que equipos eran ou que equipo era o que se lle había financiado os aloxamentos, pero sí que se para vostedes é prioritario eso, e prioritario tamén o que se lle cando se utilizou o pabellón do torneo de futbolín non lle cobrar as tasas. Considero que debería de estar aplicando o acordo que se aprobou neste pleno para os clubs de Narón que teñen categorías inferiores e que están federados, que, polo tanto, participan en competicións oficiais. Que habíamos acordado no pleno que non se lles cobraran as tasas hasta que o Concello lles abonara o convenio. É dicir, regularizar as tasas nun solo pago cando se lles fora a pagar o convenio. Todos sabemos que a maioría dos clubs, é dicir, o ano 2024, salvo todos non cobraron no ano correspondiente o seu convenio. Por lo tanto, me gustaría saber cando teñen pensado aplicar esa aprobación que se fixo neste pleno, para non seguir agravando a tesorería das entidades e dos clubs de Narón. Nada máis e moitas gracias. Algúnha intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 5, proposta de aprobación de acordos relativos á empresa mixta do medio ambiente Cosma S.A. O dictame favorável da maioría, votos a favor de Galega 2, PNG 2, PNG 1, abstencións do Partido Popular, PSD da PSOE, na Xunta de Portavoces, do 4 de marzo, se propón ao Pleno, conferir representación a la señora presidenta da Xunta Xeral de Accionistas de Cosma, na que se procederá a exercitar a seguinte atribución.
procede unha proposta do Consello de Administración de renovación dunha operación de crédito para a financiación de obras. Segundo a declara a cabeza para financiar el campo de documentación que se sexa para liquidar este. Algunha intervención? Jorge. Por nosa banda, vamos a soster un crédito importante, sí que nos discutido no Consello de Costas, ya que tenemos que aportamos que esta é a póliza, neste caso, que se xa mellor, xa máis económica para o Concello. Vale. Si hoxe a mañá estivemos nunha concentración antiga que estaba xunta a que reportase o servizo de axuda ao fogar, sobre todo do persoal a respecto das condicións do persoal traballador, e se decir unha cousa que creo que vale para aplicar moitas veces nos concellos ou en outras administracións, non? Que é o público servizo e o privado beneficio. O 22 de febreiro de 2002 constituíase a empresa Cosma, un capital público do 51%, o mínimo legal, e un 49% de alguma maneira decidíase que o servizo público fose xestionado de maneira privada por unha empresa. E mira que desde aquela pasaron anos e se puderon mirar e estudar, non hai ninguén que poida decir que sae máis caro o servizo cunha xestión directa 100%, como pode ser o servizo da auga, que se precisa en todos os concellos, que cunha xestión privada. Ninguén pode decir que iso é así. Mais no medio aprobáronse tasas abusivas, como a que aprobou neste caso o Partido Popular en Terra Galega a respecto da tasa de saneamento, pagando por unha obra de interese xeral cada mes todos os veciños e veciñas de Narón, único que se precisaba para a ría de Ferrol, e o único no Estado onde nos fixeron pagar iso, e ademais con intereses o propio Ministerio, que foi unha auténtica vergoña, que non estamos a pagar hoxe, e creemos que Cosma ten que ter unha reflexión moi grande, quedan só 3 anos, e agora se empezan a diseñar estrategias para volver a esa xestión 100% pública, aí estará o BDG e facendo propostas. Mas hoxe, verdade, que por moito que piramos decir Descosma, o que presentades é unha renovación da operación de crédito para a financiación de obras, e as financiación de obras son necesarias e consideramos que por iso temos que votar favorablemente. Non podemos negar as obras aos veciños e veciñas, e ademais o que xa se dixo, non? Unha operación que o único que hai que renovala periódicamente co banco en cuestión. Entón, Cosma, por favor, hai un consello luns, mirade, porque a día de hoxe as cousas non están indo como debesen, e nada, neste caso, tanto votaremos favorablemente tanto para a renovación da operación de crédito como para que a alcaldesa esa renovación. Porque pasa. Outra intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é o número 6, dación de conta a aprobación do plan orzamentario de medio prazo para o período 2026-2028. Pasamos ao número 7, que é dar conta da liquidación dos orzamentos do Concello de Narón e do Padroado de Cultura do exercicio 2024 e do informe emitido pola Intervención Municipal en cumprimento da normativa que resulta da aplicación. Pasamos ao seguinte, que é dar conta do informe de reparos efectuados por a Intervención Municipal e principal anomalías detectadas en materia de ingresos no exercicio 2024 en cumprimento do artículo 2218, e do artículo 15 do Real Decreto 424/2027. Punto número 9, que dar conta do informe de intervención municipal cos resultados obtivos do control das contas e justificar e anticipos de caixa fixa no exercicio 2024 en cumprimento do artículo 27.2 do Real Decreto 424/2017. E número 10, moción do Grupo Municipal do BNG a favor do arranxo das deficiencias do Centro Cívico Social de Pedroso. Lo que se propone desde o Concello se plan de estructura de situación real do Centro Cívico de Pedroso. Se destine unha partida orzamentaria para o arranxo deste centro. Se paga un plan de mantemento do centro que permitirá no tempo. Isto ditame favorable para o sentimento da Comisión Informativa de Obras e Urbanismo do día 17 de marzo. Se propongo pleno aprobar o dictamen destes termos.
Alguna intervención? Hola. Sí, grazas, alcaldesa. Dicían as nosas avós, os avós, e din que as vivendas nun clima chuvioso como o noso precisan de solucións e que habelas hainas. E por iso, tradicionalmente, na nosa terra, no noso país, se fan puidendo ser con muros grosos de pedra granítica ou losa, que proporcionaban e proporcionan unha masa térmica que axuda a regular a temperatura e a actuar de barreira contra a humanidade. Se usan beiráns pronunciados dos tellados saíntes que desviaban a auga lonxe dos muros das vivendas para evitar que a auga escorregara directamente pola fachada. Había solucións constructivas, as vivendas elevábanse e se elevan lixeiramente do chan mediante un zócalo de pedra, unha laxe, o que evitaba, ao final, o contacto directo coa humidade do terreo. Tamén se utilizaban cámaras de aire entre os muros e se utilizan, só hai que ver así algúns patos e cousas por aí polo mundo, para favorecer a ventilación e evitar a condensación. Usábanse materiais naturais e transpirables, como pode ser, bueno, pois a cal para os interiores e exteriores, porque a cal, ao final, absorbe fai que e permite tamén que a humidade se evapore, evitando que quede atrapada nos muros, e tamén se favorecía, se sabía moi ben como situar a casa e se favorece moito en Galiza, nas vivendas tradicionais, a ventilación natural, con xanelas e portas que permiten a circulación de aire e axudan a eliminar a humidade no final interior. Estas técnicas tradicionais, fruto da experiencia e da adaptación ao medio, demostraron e demostran ser moi eficaces para protexer as vivendas de pedra da humidade en Galicia, porque falo das nosas avós, dos nosos avós e das medidas que se deben de tomar cando hai consanidade, porque o Centro Cívico Social de Pedroso, que se inaugurou a bombo e prato hai 6 anos, colleu unha vivenda en moi boas condicións antiga en Pedroso, unha vivenda de muros grosos de pedra, con unha ventilación natural que facía que estar en moi bo estado e que agora mudou e onde se fixo, por certo, unha terraza no primeiro plano que a inclinación fai que a auga vaya directamente adentro da vivenda. E máis, hai unha piscina incluso en épocas estivais do verán. Tiña aquela vivenda, antes podemos ver en fotografías, beiráns pronunciados nos tellados, que xa non están, nese novo teito, e de materiais transpirables. Eso faría falta ver como estaban tamén situadas as xanelas e a ventilación, que agora mudaron e xa non hai esa ventilación natural. E por que decimos isto? Porque nós xa no verán pasado presentamos por registro a situación deste centro cívico social onde o mofo non só mancha as paredes con manchas negras, sino que crece en horizontal, en vertical, o chan está destrozado, os cheiros son insoportables, as persoas alérxicas non poden estar dentro e están impedindo a actividade. Se nos dixo que se iba a solucionar cando se deran as condicións hidrófobas, en xullo non se daba, tiña medo que se pensara que as condicións hidrófobas iban a ser en outubro, novembro, cando chove a cachón. Pero, bueno, o que se fixo finalmente foi pintar por fora, que en realidade era o que menos se necesitaba. Se tiñan que modificar esas condicións das que xa estamos moi mal acostumadas cando se arranxan para facer os centros cívicos sociais, os locais das persoas maiores, por exemplo, Santa Icía, ou obras como esa avenida de Santa Icía, de Santa Icía que quedou peor do que da avenida que tiñan, etcétera, etcétera. E digo isto porque a nosa que se nos dixo que en Galiza había humidade e que esa casa era bella e que estaba desmirando de arranxalo e poñer solucións, mas o tempo pasa, fixemos varios robos en diferentes plenos despois diso, se nos dixo que iba a solucionar, entón traemos a moción para que sí, para que xa que nos decides que sí, que se solucione dunha vez, porque ademais a parroquia de Pedroso, que podería ter unha centralidade parroquial perfectamente, creemos que está bastante abandonada, non só polo Concello, tamén polo Ministerio, con ese frente para outra moción que xa presentamos aquí e que seguimos tendo que presentar e movilizarnos de maneiras para que se cumpra coa nosa comarca nos termos de mobilidade, pero porque creemos que eso non é excusa. E a verdade que non nos sorprendeu no momento que nos dixeran nos dixeron o concelleiro que a casa era bella, porque xa escoitamos, por exemplo, cando se facía o local de piragüismo e caía a pintura das paredes, se nos respondeu hai 3 anos que en Galiza hai humidade, claro, xa sabemos que en Galiza hai humidade, algo que levamos padecendo e algo que xa nos explicaron as persoas que viñeron antes de nós como traballar con elas e como deberían de facer os arquitectos e arquitectas de hoxe. Por iso esperamos que esta
moción se aprobe por unanimidade pola parroquia de Pedroso e por todas os vivendas de muros grosos que teñen dereito a ter a calidade e non os problemas de humidade que ten hoxe este centro cívico. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Ninguén por aí? Fernando. Gracias, señora alcaldesa. Nós estamos a favor desta moción. Consideramos que o Concello non debe de poder ter edificios desas construccións dos propios da súa propiedade onde se fan actividades continuamente de persoas maiores e despois, según os veciños do lugar, parece ser que isto ben provocado por cando se fixas concentracións e fixo as construccións que se debía haber feito. A verdade é que desos temos bastantes exemplos que pegan a razón. Vamos a votar a favor e sí que pedimos que de unha vez por todas se tomen as cousas en serio e cando se ponga fai unha obra que se faiga en conciencia e sobre todo, principalmente, que é algo que vimos reclamando desde este grupo desde sempre, que as direccións de obra sean feitas por funcionarios municipais que ao final actúan moito máis consecuentemente como teñen que ser as cousas. Nada máis. Outra intervención? Fernando. Pois sí, pero dentro dos nosos orzamentos das nosas planificacións, basicamente está o mantemento e conservación dos municipais como non podría ser de outra maneira este centro social de Pedroso máis deles. Volvo a repetir, lógicamente vamos a votar a favor de levar a cabo esas actuacións, xa somos conocedores desos, se manifestou aos que fan uso desa instalación que tiña un problema de infiltracións, se demasiadas determinadas recomendacións acerca de como tiña que ventilar e como tiña que utilizar esos indicadores para que estivera en condicións adecuadas. Se fixeron labores de limpeza e desas instalacións, lógicamente, cando se den a situación oportuna, se volverá a aplicar. ¿Alguna outra intervención? Teresa Sabio, justamente desas aboas, que nos explicou que era unha vergoña que se fixese un centro cívico social e que, por certo, a Consellería de Obras de Terra Galega, como tantas outras veces, termináramos tendo este resultado. E claro que nos libramos dela porque xa non temos encontros internacionais que tanto nos falan diferentes asociacións de entidades ou que teñamos que esperar tantos anos despois de que ela promovera a sinalética de espectro autista e que teñamos que ver como se están colocando hoxe no pacto despois de presentar unha moción. O Bloque Nacionalista Galego xa hai 4 anos que tamén o grupo que estamos hoxe aquí e pedir por numerables logos que se considerasen. Hai un problema coas obras en Narón, nós non sabemos cal, porque non entendemos en realidade que sempre haxa problemas de tal envergadura. Queremos confiar que agora que se quere revisar isto, que sexa en condicións, pero a realidade é que se inaugurou un centro cívico social a bombo e prato e que hoxe non está nas condicións para facer ninguna actividade. Igual nos teríamos que pasar máis polas parroquias e pensar que todos os cidadáns e cidadás de Narón teñen os mesmos dereitos, vivan onde vivan. Hoxe na parroquia de Pedroso iso non va a poder. Faltan muchísimos servizos, faltanlles transporte, podría haber bono conveniar con taxis para que hubiera transportes para o centro médico
ou para determinadas cousas, que non saen tan caros e que se fan noutros concellos, e hoxe o que non queremos é atoparnos excusas, sino que se dé a solución a un centro cívico, ademais que se fixo un investimento grande, nos consta, que se quitar por fora, supoño que costou un preto, pero que non era necesario, era solucionar o que estaba acontecendo por dentro nunha vivenda que, por certo, estaba en moi boas condicións para estar pechada cando se entregou e para rachar. Ás veces é necesario vender menos e facer máis, claro está. Algunha outra intervención? Só unha cousa por este último, ese edificio non está inutilizado para facer a práctica de ningún tipo, ten unhas unidades en unhas paredes que xa se limpiaron en unha ocasión e evidentemente unha rehabilitación dun edificio moi antigo, que non é o mesmo que facer un edificio novo, e creo que todos o sabemos. Entón, ali non se pode realizar todas as actividades. Evidentemente, e como ben decía, e xa se dixo neste pleno, non se pode pintar cando existe un grado de humidade tan alto, que se está esperando a que melloren as condicións climatolóxicas para poder facer. Pasamos a votar a moción, algún voto en contra, algunha abstención, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 11, moción dos grupos municipais do PP, BNG, PSG e PSOE, a prol da creación dun novo espacio canino no Parque do Río Consello. Visto que esta moción que se propón crear un novo espacio reservado para estes seres vivos do Parque do Río Consello, na zona sinalada por esa moción, manter ese espazo pechado en as condicións naturais desde esa topa actualmente, sen engadir elementos innecesarios para os animais, a condicionar Víctor Durán coa necesaria dotación dunha fonte de auga, unha luminaria que tiene as zonas de seguridade como elemento de seguridade nos meses de outono e inverno, e se da liquidación orçamentaria do certificado quedarán permanentes disponibles, sinarase a conta dos membros unha partida económica suficiente para a obligación dese espacio. Se non for así, comprenderá os patrocianos de concellos e autónomos. Este dictamen favorable por máis de 5 abstencións, dos votos de pega, votos a favor, votos a favor, 3, que digan todos, que será a Comisión de Obras do día 17 de marzo, Comisión Presidente do Pleno do dictamen deste estudos. Algunha intervención? Jorge. Presentamos unha moción que vai a ventanza de locales que era o Parque de Pisa. Isto ven a moción de a campaña que se fixo por parte da Galega Xamar, digamos, as normas, pero claro, se fixo tal arma que o que fixo foi que, digamos, por parte destes vecinos, pois alertase da situación na que se contaba o parque canino para darles nosa protección. Un parque que vai en sitio, os últimos requisitos, os esenciais para que se pueda practicar esas zonas de establecimiento que precisamente precisamos. Ainda así, isto, de que esta moción presentada por parte do Partido Socialista quere, fixo por menos implementar o que foi crear o establecimento que era o Consello de Narón, poder crear os concellos a Coruña que vai as limitan por zonas horarias, as zonas os horarios se verán para que podamos que o público disfrutalo todo, disfrutar tanto os pais, nais que teñen os nenos tamén falta a transferencia tamén se publicar e dar disfrutalo. Creo que o público ten que ser todo. Creo que neste caso o Peixeiro, creo que hai que deixar creo que ten razón neste caso os veciñas e bueno, sí que lamentamos a oportunidade de poder facer neste caso cotidiano todo o que funcionará estas zonas de crecimiento que creemos que son sobre todo entendemos que a normativa que de Narón que é bastante ambiciosa, sí que creo que debería por lo menos cosas que creemos que merecería a pena por lo menos bueno, que se plantease esta situación, que se plantease que se pusiese encima de mesa porque esta moción que se dado que aprobou en caso da Constitución de Ferreiro que é a que está gobernando e a que digamos creo que se depende de ter un xente que está trasladando de tomar medidas a esta problemática a veces non se serio por tanto digamos
por aclarar. Está pedido que temos que olvidar. ¿Alguna outra intervención? A ver. Boas tardes de novo. Esta é unha proposta da veciñanza que vemos factible e que ademais vemos necesaria, non? Pode ser compatible con construcción de outros parques e caminos e atendendo a diferentes zonas e barrios de Narón. Dímolo porque estas semanas nos decíamos, oye, pero xa se vai facer un gran parque camino, como se tivésemos que escoller. Cando sabemos que en Narón, no resto das cidades do país, tamén nas aldeas, a día de hoxe hai cans, por exemplo, que menos e nenas, e eses cans teñen os seus dereitos, ademais que cumplen funcións moi importantes dentro da sociabilidade e beneficios moi importantes para as persoas que conviven canda eles. Creemos que é moi interesante esta proposta, porque é verdade que se estudamos o Parque Freixeiro, hai unha zona despois do río na que non se fai un uso moi multitudinario, máis ben case ningún, das persoas. Entón, como sabemos que esta proposta tamén se achegou a quen goberna hoxe, queríamos que polo menos valera para reflexionar e para entender que se poden facer outras cousas, porque queremos deixar claro unha cousa. É verdade que o Bloque Nacionalista Galego hai uns meses presentou unha moción pedindo un parque, unha área de esparcimento grande, con árbores, con zonas de merenderos onde calquera persoa pudese ir ali, calquera familia, pasar o día sabendo simplemente que os cans estarían feitos. Creemos que eso hai que diferencialo das necesidades específicas que se teñen en barrios e máis na octava poboación deste país. E máis, perdonade que vos lo diga, en Freixeiro, porque o Parque Camino de Freixeiro hoxe dá pena. Ten unha fonte que non funciona, está roto, a entrada non é accesible para nada e ten remendos. A xente está poñendo directamente, é moi pequeniño, o sea, que este 4 cans non poden dar, o acceso está cheo de edra e tamén é difícil para persoas con mobilidade reducida e non só que, bueno, que sempre vimos co mesmo, pero desde o Bloque Nacionalista Galego vemos que o espazo público é un ben de primeira necesidade onde todos e todas temos que ter cabida de todas as xeracións, independentemente do noso xénero, da nosa condición social, da nosa clase, de onde veñamos, tenemos que crear espazos públicos onde se poida estar, que non sexa expulsada a xente e ao final, cando temos parques caninos, o que vemos en condicións, podedes ir a Coruña, podedes ir a outros sitios onde se están facendo nas condicións axeitadas, e máis agora, repito, que os cans son unha parte moi importante do noso concello e das vilas e cidades en xeral, é necesario, vos vedes esas zonas que están perfectamente cuidadas, porque ademais se crea comunidade, a xente procura que estean en boas condicións, se limpan de maneira xentada, cousa que moitas veces non ocorre noutras situacións. Entonces, temos que legislar no espazo público, que aí, por certo, sí que é 100% competencia dos concellos e temos que facer porque a xente poida disfrutar dos seus cans e tamén que os cans poidan vivir e pasear en condicións dignas habilitando esas zonas. Xa digo, hoxe en Freixeiro, pero tamén mañá en Santa Icía e noutras zonas, independentemente de que agora teñades mercado un terreo que xa tiñades con anterioridade da Gándara, porque ademais non nos parece o sitio idóneo, non hai sombra, está afastado de todo, será só para levar, nos non queremos nese tipo de mobilidade. E xa, se queredes ver as partes positivas, unha, nos queremos que se regularice o barrio de Freixeiro, porque ao final, crear eso é crear un servizo, e así se considera, por certo, no plan de mobilidade que se aprobou no Concello de Narón, do cal en 11 temas se fixo máis de 100 propostas do Bloque Nacionalista Galego, algo que quixeron terxiversar no seu momento, pero que así son máis de 100 propostas, non? Decimos nós, o día propio equipo redactor do plan de mobilidade aparece como servizos de tipo de parques, poder ter zonas confortables para os nosos animais e, ademais, pues tamén sería, por exemplo,
un bon momento para ese turismo que se quere vender de Narón, porque a xente, se tes parques en condicións para os teus cans, tamén te chegas a Narón para poder disfrutar e ter ese punto de encontro, de convivencia e no que todos e todas saian beneficiados. Por iso, creemos que esta moción realmente se pode aprobar por unanimidade e, se non así, que leve unha reflexión, que se fale coas partes que están solicitando, que se poida chegar a acordos, porque nin é tan caro que se está pedindo, non o é. Non o é. É necesario e, ademais, non estarían expulsando a ninguén de outro sitio, porque o parque infantil está na outra parte e aí non se está facendo uso hoxe en día de. E os cans necesitan tamén estar soltos e nun espazo seguro onde os seus donos e donas tampouco estean preocupados porque poida acontecer algo cos que estén en outros casos. Así que nada. Outra intervención? Germán. No parque de Freixo. Son moitas persoas que baixan a diario, por lo tanto, creo que non hai unha zona para que se poida soltar da correo os cas, e, por lo tanto, a zona que se propón que ver que aparece na moción, que pode ser incluir unha zona que se está utilizando especialmente para nada, é unha zona que se separa da parte do parque infantil e de todas as actividades de xogos, e, por lo tanto, creo que sería esa zona ideal para poder utilizar. Despois, creo que non é un coste elevado poder facer esa zona, porque non se pide máis que un terra para ter xogos a eso. Entón, desde logo, sería unha boa obra por parte deste goberno que actuara e que fixera, porque creo que é unha demanda necesaria e que, ademais, como dicía antes, abarca unha zona importante. E creo que, a parte disso, os parques actualmente que temos, na zona de Freixeiro, que toda un pequeno parque canino, que non están as últimas para é moi pequeno, creo que se está buscando algo diferente ao que e se falamos con Xulio, que está e, por lo tanto, bueno, non me vou prolongar máis, porque está todo dito. Creo que é unha moción que recolle as necesidades do entorno e, por lo tanto, esperamos e desexamos que o goberno tamén vota a favor e, por lo tanto, a máis pronto posible se poida realizar esa. Nada máis. Alguna outra intervención? Non. Ben, Terra Galega frente a súa aposta das parques pola convivencia das persoas. Recordo que na actualidade temos catro parques no Caraval, de temporadas, na Gándara de temporadas, dentro do noso programa vai incluído tamén unha grande área para lanzar na Gándara e desde logo que a aposta sí que é certo lógicamente que o goberno ten outras medidas de comunidades, entre elas pode ser buscar a identidade esa parte da nos encontramos varios problemas tamén, cercanía ao río, fai que esa zona sea confortable, onde seguramente ter un peche xa non nos damos que por consultas que Augas de Galicia autorice ese peche
nada, porque si hay un esfuerzo, aparte de que deberíamos estar reconocer que se feche simplemente, non deixa de ser unha especulación ese desborde do río que podería aumentar os danos na causa. Por tanto, supongamos que, neste caso, Augas de Galicia chegar a utilizar, aparte de lógicamente ter unha zona pensamos que necesitada ademais para buscar o paseo da Camelia donde se quería afectar por outra banda neste pleno tamén se falan de determinadas cousas que bueno, las aquí para volvo a repetir que non ten unha metodoloxía de tecnoloxía que non se arraxou na tecnoloxía, é real. A maiores de que tamén clarificar que este parque en concreto, o mantemento pues, que lógicamente calquer responsabilidad que teña sobre esto de fecha, calquer manifestación para que podan arranxar. Por eso creemos que esta opción de que para nada está traballar neste sentido para crear estas zonas, pero non temos a nosa confianza de que esta seña a situación para por lo tanto, Intervención. Espero que se gobierno algo nada simple, pero demasiado, y que tenemos que
que buscamos. Eu, isto, Vale. Ben, eu a verdade é que tiña sobre mal, non iba a intervir agora, porque ademais, o sea, que isto non se faz. Porque eu de verdade, isto quitei na eu mesma, isto todo, isto é permitir a outra parte, sabes? E aparte, alegrámonos que funcione desde hoxe. A demostración desa práctica de escoita formaron de que tega non falla, tamén a facer cando tegan as circunstancias. Isto que estaba igual o que tal, que está pouco, e agora xa non aparece, que era así. Este portal que hai asociado, e esta entrada, unha rampa que fa o que tiene que máis que tamén te veo, para tapar o que era o parque de que está a terra, cando paramos, que non se pode facer a beira do río, que se non tal, isto, señor, de galega a negas. De verdade que se anega. Aparte, espero, xa que nos estamos así positivos e que nos podemos a facer, que desbloquearades a entrada, porque digamos que a Edra, ou seja, sale das paredes, tal, ou seja, é imposible pasar por aí. E máis, vos sabedes que eu teño fillo, que veio outro día, o máis pequeno casi se me fora por o parque, unha verse que hai. Igual tamén temos que visitar iso tamén por seguridade. Xa que falas de Augas de Galicia e de permiso, encantadas estamos de que faledes algunha vez con Augas de Galicia, por exemplo, pois non sei, volvemos á parroquia de Pedroso, nese vertedoiro que tides vos que infraestructura donde se está vertendo contaminación e os veciños e veciñas están máis que preocupados, pois que aproveitedes unha cousa para outra, para ver se realmente se pode facer aí o parque, xa que estamos propositivos, e de paso tamén preguntamos a respecto desas analíticas, quen sabe, incluso facelo directamente o propio Concello por interese das dos veciños e veciñas. Eu creo que é importante que atendamos esta demanda, se non é aí que se faga fexeiro un parque en condicións. Tamén sorprendeume que digades que hai un parque de 1000 metros na Gandra, porque según anunciado a semana pasada, unha vez máis, pega fai que se lle manda, porque veña esta moción a pleno, decides que en varias semanas estará feito, esperemos que sí, e queremos confiar de verdade, honestamente queremos confiar que se xa feito, porque como sexa como a piscina do Couto, que iba a estar feita, bueno, xa non sei, creo que é unha proposta histórica, igual vimos a seguinte eleccións e vamos a estar no programa, pero bueno, están con demoras e demoras, pues a ver esas varias semanas, contarémolas, entendo que a partir da quinta semana xa poderemos falar de mesa, cando está. Gracias. La verdade é que xa nos teña acostumado cando se mete no tema, lóxicamente, vostedes intentan solventar as problemáticas que pode haber. Neste caso, pois, somos os conocidos por toda parte do Carabal, e como está o parxe de dirse tomar. Xa que estes días, despois de que se existiu esta moción, pois, se preocuparon particularmente de reparar a ponte e as fotos me gustaría que a foto que le mandara cando todo reparar a foto que le mandara a foto actual de esta ponte. Sí, vale, vale. Muy bien, la zona, sí, la zona que está exactamente, tienes que ver a outra parte. Eso é un pouco se desfacer. É triste que teñan que actuar vostedes así, despois de tantos anos que van gobernar, xa ninguén ten experiencia e non intente suprimir estas cousas. Que me sorprende, pero en negativo. E despois, sobre esas partes que vostedes falan, teñen outra dificultade. Unha que non teñen mantemento, outra que son pequenas, outra que as instalacións que instalaron do material é pouco recomendado, porque é de madeira, outra que debía ser PVC, debía ser desmontado. E aquí neste caso, non se está pedindo nada disso. É unha moción que prepararon como dixen antes, as arquitecturas do entorno do
van con seus cans hasta ali, e, polo tanto, eles non necesitan eses aparatos para que os cans teñan un espacio amplo para poder correr e para poder estar soltos. Considero que estar próximo ao río debe ser fundamental, porque que casualidade. O desbordamento do río é por unha esquina, especialmente. Non afecta prácticamente esa zona. Si que unha zona é un humedal importante a parte baixa, pero tamén é algo que onde hai distinto terreno para que os cas poden estar en distintos sitios. Por lo tanto, a nós nos agradaría, de verdade, que se comprometera hoxe aquí con facer esa obra e, ademais, creo que unha obra con moito costo económico e creo que este Concello ten suficiente remanente e suficientes posibilidades para poder arranxar e facer este plan. Espero de sexo que voten a favor, outra vez que sigan actuando así, porque posiblemente si nos dá motivos para seguir presentando estas contas para que ustedes vayan ao mantenendo de todos aqueles servicios que nos día actualmente. Nada más. ¿Alguna intervención máis? Non nos negamos a sentarnos simplemente a buscar unha alternativa de convivencia entre a miña e os que estamos afectados creo que decimos e plantexamos que non queremos que a situación seja máis correcta sentar a solución franxas horarias ver a posibilidade de convivencia nunca nos tratamos. Pero esta moción non trata sobre un parque particular que nós non vemos idoneidade. Sentamos a falar acerca de do que facemos e do que nos manda e tal, non hai unha diferencia a parte da experiencia de que goberna que por ahora se posición, lógicamente nos traballamos 30 días un mes vos esa que se un mes que crees que non facemos. Entón, bueno, pois, lógicamente, a nosa labor de todos os días e, lógicamente, non estamos aquí solo para justamente se o que nos solicitan ao resto de datos, o faremos, evidentemente, pero do contrario, todos os días estamos a traballar con o procedimiento da nosa parte. E volvo a repetir, a fotografía de Antón de hoxe nada máis. ¿Alguna outra intervención? Bueno, realmente Quiero decir, era unas personas que presentaban moción. La palabra. A ver, claro, a ver, aquí podemos hablar de muchísimas cosas. Es decir, de que ese parque es mejorable, sí, siempre. Todos los parques son mejorables. Que ese mantenimiento é mellorable, sí, sempre. Como decía, neste caso, non é un parque que esté mantido dentro dos parques propios do Concello. Ese parque está en terreo, hai unha presión pola cual, que creo, hasta é unha boa xestión, que alguén este mantendo. Cando está mal, se les pasa a mismo. Que é verdade que non temos a prioridade cando facemos os mantemento propio. E así. Hoxe mesmo, onde estivemos ali, esas fotos de hoxe se cuestiona dando algo como que se pode demostrar a que hora se fixo. Digo isto, é decir,
No momento que vamos a comprobar como estaba, esa fonte estaba mal, se amañou, e de feito se pretende cambiar de sitio, porque se veu que por cuestións de desagüe probablemente este mellor en outro lado. Tamén se veu que na entrada que se poden poñer unhas celosías para que non, evidentemente, nunha zona de campo pasa neste campo con outros sitios que tanto que se pisan no mesmo punto que se acaba quitando a erva. Sí que é lógico que non teña un césped perfecto todo o entorno, máis que nada, porque ali hai mascotas. Xogan, que cavan, e tal. Iso dificulta que sexa un césped con campo. De aí a que esté totalmente abandonado, de que solo quepan 4 mascotas, sí que é verdade, decía en este caso que todo se pode ir a máis. Eso é certo. Claro, as dificultades de poñer en esta propia moción, eu de verdade, de falar de horarios, de falar coa xente, non somos, en este caso, un concello que, como ben decía Román, pioneiros en ter parques destas características. Que eses xogos agora non valen porque son de madeira. En teoría son xogos homologados para este tipo de instalacións, e así. Que co tempo se vai vendo que son mellores outros. Pode ser, pero en aquel momento cumpría a normativa para establecer un parque de esas características. Claro, cando goberna, tens que tamén ter prioridades. Me facía gracia neste caso que Pedro se decía, cando falamos de zona inundable, non algo que determinamos, non? Quero decir, está determinado que esta zona é unha zona inundable. Entón, a priori, e con unha consulta técnica, non van a autorizar para que se faga aí, porque aparte hai un artigo que di que na zona de fluxo preferente do río Freixeiro, Rebocheiro, e outros máis, só se poderán ser autorizadas actividades non vulnerables contra as avenidas, o que non supoña unha reducción significativa da capacidade de fogo desta zona. Non é por capricho que non queiramos facer aí, é por un motivo, é dicir, sentarse a dialogar e a falar, o que decía, desfacemos cumprir a normativa. Igual estas persoas non hai cumplen, de verdade, pero que si temos moitísimas queixas de xente que se atopa en parques con cagadas de animais, que van pola rúa con cans potencialmente peligrosos e mortales sin cabea, é dicir, temos que tratar de que todas as veciños e veciñas de Narón convivan, é dicir, igual eles non son, pero se eles non son, non terá ningún inconveniente en que se sancione as persoas que fan mal as súas cousas. Non, claro, a min falar, de verdade que non temos inconveniente. Si que é verdade que se nos centramos no que pon esta moción, nós non podemos votar a favor. E non podemos votar a favor polo que acabo de decir, porque non se vai autorizar para facer iso. E o que decía, en este caso, Laira, de 3 semanas, 4, nos anunciamos que estamos valorando facer ese parque en esa zona. E sí que me basta decir, pero eso non limita a facer un, evidentemente, podemos facer un en cada esquina, tampouco temos orzamento para tanto. Tamén é verdade, é dicir, que isto non é un chique o orzamento deste concello que se tira e ala 50 parques caninos, ni 50 parques caninos, ni 50 parques infantis e tal. Voluntade de chegar a acordo e por establecer por franxas horarias do que se pode, sin ningún tipo de problema. O que trae esta moción, non, porque non. Pasamos a votar, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. Pasamos ao seguinte punto, que é número 2, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE para instar ao Goberno Municipal a creación dunha ordenanza reguladora da concesión de axudas para a conservación e rehabilitación de edificios e viviendas. En este caso hai unha emenda do Partido Popular, que non sei se acepta ou non polo PSOE. Se acepta, vale, xa falemos. Visto que esta moción que se propone instar ao Goberno Municipal a creación dunha ordenanza de subvencións de obras de actividade e equipos evidentes ao Goberno otorga aos beneficiarios unha subvención de 50% do total das obras de actividade, un máximo de 7.000 euros por ano. Instar ao Goberno Municipal a dotar os orzamentos municipais que importe necesario ao documento da administración. Como petición da emenda do Partido Popular, Solo, por favor, si se pode en silencio para que se poida ler que todos escoitamos, todas. se encargue do gusto do Partido Popular que se instar ao Goberno a construir un equipo de técnicos municipais que se encargue de asesorar e dar feita de decisión de seguimento para unha boa execución. Isto cabe para o Magnífico, por a uno por Popular e a PSOE. Excepción de Terra Galega e de Legal, xa de comunidade que se pongo ben. Alguna intervención?
para que a Xunta pero, digamos, enviando únicamente as obras de su precisamente nos consideramos saber ser útiles que está se trata precisamente de mejorar vida Unha intervención. Boa tarde. Bueno, no BNG solemos insistir con unha morea de mocións, con referencias á adaptación para uso de todas as persoas, normalmente no espacio público, non? Véxase na anterior que se pedían uns parques caninos accesibles, porque un parque canino no que se pode acceder, unha cadeira de rodas, se pode acceder a pé normalmente, válido para todo o mundo, porque unha porta que ten unha sinal que vale para persoas que teñen espectro autista, vale para todas as persoas. E é certo que un edificio que se pode acceder unha mobilidade reducida, que podemos acceder a xente que non temos un problema de mobilidade. Nos centramos moito neste tipo de mocións porque ademais é unha competencia 100% do Concello. É certo que, falando das vivendas privadas, aí quen ten a competencia normalmente a Xunta. Pero tamén é certo que non temos unhas características especiais. O señor Ulla nomeaba os barrios, pero podemos poñer máis. O barrio de Piñeiro ten moitos edificios de 3 alturas, ou 4 en algún caso, que tampouco teñen ascensor. E creemos que hai que actuar, porque hai un número alto de vivendas baleiros que está quedando sin valor, hai barrios como o da Solaina que necesitan unha remodelación, e o BNG tamén defendimos a creación dos plans directores, se creou para a Solaina que abogaba pola creación destos ascensores, incluso en algúns casos podéndose compartir edificios. Nós creemos que estes plans directores hai que darle estudo, hai que actuar para que salgan adiante. E é certo que dentro destas características que ten Narón, creemos que o Concello pode actuar, tamén ten competencia para sacar esta subvención. A nós, bueno, nos preocupa moito sempre que facemos unha subvención que se leva a cabo, o que queremos facer é que as subvencións se leven a cabo. Por eso, bueno, intentamos sempre buscar o compromiso do goberno. É certo que neste caso, hoxe deuse conta aquí da licitación do tratamento de 2024, vemos que seguimos a ter partidas das que non se están executando hasta poder sacar un orzamento para esta subvención e, bueno, creemos que debíamos de ter todo o compromiso para que unha vez isto aprobado aquí, que non quede solo nunha moción bonita que se leva a cabo, porque cando non hai un compromiso polo goberno, temos un problema de, pues, como temos ahora, o sea, estas subvencións ahora mismo están indo por parte da Xunta, pero se non hai un compromiso de que isto salga para diante, de que se cambie, de que isto mude de verdade a realidade, pois queda aí en nada, non? Que é o que está pasando con estas subvencións da Xunta, que están aí, pero a xente non se está usando, non se están facendo estas adaptacións. Entonces, pois, bueno, estamos de acordo con esta moción e esperemos que se leve a cabo que se faga unha realidade e que a xente que se confíe nela e que de verdade
¿Alguna otra intervención? Gracias, señor. Bueno, nos avanzaron, sí, nos explicaron. Esa, No sé, que la verdad está. Claro, bueno, a nosa emenda iba dirixida un pouco a cuestión do tipo técnico do Departamento de Urbanismo. Consideramos que é prioritario asesorar, dar prioridade aos objetivos que se defenden sobre os temas, sobre os objetivos que se está falando aquí, en torno a a maioría destas comunidades veciños poden ser incluso particulares, os cuales, en caso de neste caso, se trata de concello e hai muchas administracións que poden haber ahora como poden ser Galicia, e, polo tanto, é moi importante que haiba esa asesoramiento, esa axilidade a hora de dar esa asistencia para que se haga a solución, os como decía Severino, poidan optar a facer a obra e que lle tempo a executar a obra. Por iso, sabemos, hai un tempo prolongado na licencias neste concello e, polo tanto, hai un pouco eso a asumir neste proyecto. Gracias por aceptarnos a espero que sea mediante sea capaz de nos dar os trámites e para facer a nosa. Ben, a aposta deste Concello por a accesibilidade creo que é clara e actual. Todos os anos, necesariamente, partidas para actividade tanto nas urbanas. Neste caso, estamos falando de todos. A parte que a competencia é municipal, e tamén que un de uma administración pública precisamente un problema sanitario que por culpa de competencias propias sin ningún tipo de detección fai que as contas da administración local para trabalhar máis complicado poder levar precisamente as tareas. Temos inadecuado primeiro porque creo que desde a Universidade de Galicia que todos unha liña de exactamente para de feito foi onte ou hoxe sale esa convocatoria de axudas para esta por a nosa parte o Concello lógicamente sí que ten bonificación para de obra na vivenda o Concello bonifica o 25% para todas aquelas obras esta índole cando veñen unha serie de propostas como repetir e todo que se proporcionando esa responsabilidade nos gustaría que nos gustaría que viniera acompañada tamén de que partidas reglamentarias vamos a eliminar cosas que vamos a ser bastante para poder llevar a cabo esta actividade. Por lo tanto, lógicamente, a nosa responsabilidade sin presente, seguiremos traballando tamén o mostra esa responsabilidade ¿Alguna otra intervención? Jorge. No.
E como plantexamos, pagamos por marca se somos de primeira facer máis a comarca, logo sempre temos que fazer as cousas que ter política que está e ajudar as persoas precisamente ajudar neste e ajudar precisamente para que vayan a plantexas que sacar sobre moito Outra intervención, Fernando. Gracias. A verdade é que hai gracias a Dios a vos, porque se apunta vostede a accesibilidade, resulta que van a facer unha obra estudiamos a primeira planta non ten accesibilidade para esa actividade. En primeiro lugar non ten nada. Que é necesario que sean coherentes, que sea realidade. É algo que de verdade que usted que non creo que isto sea de actuar para un goberno que nos equipe. De verdade que teñense que mirar o que dicen porque é complicado que ustedes nos poidan dar leccións de como se actúa. Gracias. Falábamos antes para comunitarios a partir de límites máximos para invertir por algo como señan as intervencións. Non podemos decir as vías, obras públicos está traballando para a accesibilidade que nosemos algo de non, porque agora o que se pode decir é que toda vez que fai unha obra de protección na vía pública a lei obriga a que sexa accesible. Non é que sexa unha idea que descubrimos, claro, é que a lei obriga a isto. E a de feito, habría moitas outras cousas que facer que non se están a facer a día de hoxe. Por certo, o plan de mobilidade aprobado neste pleno no período anterior. Tamén quería decir que ventas, galeiras, en Narón, precisamente se crea, e iso sabe moi ben a xente que estudia xeografía de espacios urbanos. Poñamos un exemplo, o barrio de Santa Quita. Hai un piso que queda abandonado, unha planta, marcha de outra vivenda, cando queda só unha persoa, termina marchando ese edificio que estaba leo, e non hai que caiga aí precisamente por unha cuestión de inseguridade. Si vamos por a estrada de Castela, podemos ver os edificios
aí vale, para basarse no barrio de para conciencia firma que os concellos se refalen das casas que nas zonas do rural están abandonadas xa por outro tipo de condicionantes. Pero o que é unha realidade é que nós temos que actuar sobre iso, que é unha realidade é que a accesibilidade debería de estar en todas partes. Aquí nos queremos centrarnos sobre todo na parte dos accesos comuns. Das vivendas, e repito, hai un plan director que se fixo e de vostedes gobernando, nos pareceu moi positivo que o plan director de Santa Lucía Garral non Paixón que precisamente manda adaptar estas medidas. Entón, se hai concellos que están realizando, o mellor o Concello de Narón o pode facer. Consideramos que isto é interés xeral. Por lo tanto, é importante poder chegar a acordos deste tipo. E, ademais, eu sí que pediría unha cousa na política, como a todo, toca ser humilde, non decir sobre gobernar, non gobernar, porque, ademais, en democracia, a oposición hai un traballo fundamental que fiscalizar o traballo do goberno e intentar cumprir o que nos consideramos no noso caso que o mellor para os veciños e veciñas, entre outras cousas, unha serie de temas que levamos no noso programa electoral que pouco a pouco, cales formiguiñas, vamos conseguindo. Non o conseguimos no pleno e outras maneiras de conseguirlo. Pero iso non quere decir non pasa nada por non ser perfecto e nadie vai en contra ni se quere facer un complot contra simplemente estamos aquí para dar a nosa opinión e para eso están os plenos, porque aquí estamos representando ao pobo de Narón do Sul das comunidades, teremos que traballar e facer a política que nos creemos necesaria, digan o que nos digan, e con sorder, xa que non se chega a parte. Algún requisito? Tomando. Comunidade, o goberno traballa así. Esa comunidade que decisións de a Partido Popular pero tamén manifestou que a plataforma única non era un sistema de actividade idóneo para nin no noso concello de Sanquistade temas de actividade idóneo cando todas as cidades actualmente están traballando indo a unha sí, pero ojalá, dixo Mariana antes, ojalá daríamos ese tipo de axudas a certa dada de regalista, podemos decir, cando nós estamos modificando o 20% deste tío, porque non para mañar final, que non para cambiar ventanas, porque quen? Bueno, outro poder que pode facer e acerca de Narón, recordar que fai 12 anos que neste concello que me gustaría saber de concello, de vos gobernar, xa non digo máis, de vos gobernar que nos últimos 4 anos tantas veces eu non sei, un pouco partido Minutos de extra. Pois en ese debate que estamos a favor, digamos, hai unha necesidade de hoxe, precisamente no que me dio
ten que dirigirse para parte das comunidades. Eu creo que o que se está planteando se digamos, é unha ferramenta que pode realizar a partida para os más cando hai partidas que Respecto ao que decíades, me agradezco que el propón en este caso do Parque da Niña, carecerán as competencias, en este caso da alcaldía, que non están as competencias. E aquí se fala varias veces de que non damos cumplimento a determinadas funcións que se aproban, é dicir, que o decía ben para ilustrar o resto, que evidentemente tienen a valor de un robo. É dicir, se fan un robo, non se o goberno, que en este caso competente, non quere realizar, non está obligado a facer para que quede claro. Con respecto ao tema, neste caso, neste plan director, se quería instar a necesidade ou a posibilidade de facer unha oficina de transformación comunitaria, que está, en este caso, no Departamento de Intervención para facer esa transformación. E é algo que lo que promovemos, que dentro desas cousas que se van a levar a cabo, esa agrupación de vecinos que comuniquen e que linden unha medianera para que tengan, neste caso, pues tamén ascensor. Pero, como decía, que neste caso, temos esa modificación de hai unhas, que non me quedo moi claro que decía neste caso, hai unhas solucións exactamente iguais feitas por a Xunta de Galicia, que decías que non as utilizan. Se non as utilizan será porque non se necesitan, non sei por qué. Realmente o que se vai a facer a través desa oficina é tratar de dar toda esa información, en este caso, ese barrio da Solaina, a cualquiera persoa que se achegue por ali para levar esa información de como pode mellorar, en este caso, a nivel de accesibilidade ou a nivel de outras cousas como unha envolvente técnica, é dicir, para que esa oficina de transformación, é dicir, non aposta, neste caso, este goberno, porque non creo que haya moitos concellos por aí que a teñen. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Digo yo. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 13, moción do Grupo Municipal do BNG proposta pola plataforma Son Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do día 6 de abril. Visto que esta moción de que se propón apoiar a reivindicación da plataforma Son Sanidade Pública e estar a goberno municipal a difundir a través dos medios do seu alcance a manifestación convocada pola plataforma Son Sanidade Pública día 6 de abril. Todos temas un chamamento para reivindicación para que participen. Visto que cabe favorable por mayoría, votos a favor de la negativa, que quedan todos los senadores de esa sección de particular, la Comisión Informativa su presidenta, por favor. ¿Alguna intervención? Gracias, alcaldesa. Esta proposta é unha moción que ven na plataforma SOS Sanidade Pública que presentamos cando acabamos o pleno do mes pasado. Agora mesmo xa tivemos unha reunión entre todos os grupos menos o Partido Popular na plataforma e está posta en marcha toda a colaboración, mas sigue sendo importante presentar esta moción que, bueno, vale que cada 2 por 3 estamos vindo con temas da sanidade pública e dos recortes que se están dando, mas é moi importante que dan dos puntos que reclaman dentro da plataforma e que nos propongan ademais a unha grande movimentación o 26 de abril domingo. Un é o máis investimento de recursos da sanidade pública, o rechazo á privatización e a mellora das condicións laborais dos profesionais sanitarios. De feito, logo vai vindo outra mención con respecto ao persoal de enfermería. E quedome co de rechazo á privatización, porque aí ten moito que decir todo o pouco mal está facendo o Partido Popular da Xunta de Galiza, porque coa aprobación de lei de garantías de prestacións sanitarias, o PP e os meus colegas viron a oportunidade dourada para fortalecer a sanidade privada e poden facer outra vez, non? O privado, o público, o servizo privado beneficio. E o que fixeron é que levan 12 anos derivando pacientes para a realización de cirurxías, para facer probas complementarias, ata o punto que hai cirurxías ou probas que xa nos están a dar
prácticamente na sanidade pública. Temos datos a respecto disto, porque seguro que ahora ven os do Partido Popular, tenemos unha batería de datos que moitas veces están errados, o que non imos facer é o xogo perverso que eles fan, porque na xestión da Consellería hai listas da Garda que para as persoas que facemos uso de sanidade pública, que en case o 100% da nosa poboación padecemos, non? As persoas, por certo, que non son atendidas ou que non queren ser atendidas na privada pasan a unha lista negra sen ningún tipo de garantía nin dereito recoñecido. E máis, eses datos sí que non os temos, incumplindo, por certo, unha lei do Parlamento Galego na que se lle obriga a dar á oposición que ten que facer ese traballo de fiscalización no artigo 9 do seu regulamento a que lle teñe que facilitar esa información. Esas listas, cando unha persoa se nega a ser atendida na privada e tes o dereito a ser atendido na pública, pasas a unha lista negra da que eses datos permanecen ocultos, non só para nós, sino tamén para os profesionais sanitarios que non saben o que acontece con esas probas diagnósticas que están solicitando. Por tanto, a privatización da sanidade, o negocio, coa nosa saúde, estánnos saindo moi caros aos galegos e galegas, e falan desas listas tamén, non? Nesta moción, que xa digo, é unha moción da plataforma SOS Sanidade Pública. Entón, vimos os datos, a finais de 2024 había 48.335 persoas agardando por unha cirurxía, 196.267 persoas agardando por unha primeira consulta hospitalaria e 113.606 persoas agardando por unha proba complementaria. Non redondeo porque todas estas persoas teñen casos que teñen que ser atendidos na sanidade pública e hoxe non se está dando. Que dicir onde esa atención primaria, que no noso PAC, cando pides cita no médico de cabeceira, podes tardar máis dunha semana, entre unha semana e dúas, subindo a media, por certo, galega, para poder ser atendido ou atendida. Logo están as condicións das persoas traballadoras na sanidade pública. Aí están as enfermeiras, que máis parece o Sergas, a maior empresa ETT que ten o noso país, que outra cousa, ou algo que a mí me parece moi grave e que está afectando a vida da xente, que se lles están, según propios facultativos, prohibindo usar determinados fármacos a enfermos e enfermas con cáncer, polo seu custo, e reducir controis. Isto é gravísimo. É gravísimo. E o peor é que máis se quedou é que está detrás, estamos nós, están os nosos avós, están as nosas veciñas, están persoas con nomes e apelidos. E está habendo mortes evitables en saúde mental, en enfermos con cáncer, en cirurxías que se debían en tardar moitísimo nos diagnósticos, porque se lles di na atención primaria que se derive o menos posible as especialidades, está habendo mortes evitables. E os Sergas ten que ser outra cousa, porque a sanidade pública é un dereito que temos todas as persoas que vivimos en Galiza. Todas. E nos lo están quitando para beneficiarse 4 amigos do Partido Popular e os do Partido Popular coas súas portas giratorias. E iso non se pode consentir. ¿Alguna outra intervención? Jorge. Sí, gracias. Bueno, por desgracia, temos que outro ano máis se trae esta moción ao pleno de outro ano máis, pues, temos que ser, pues, digamos, neste caso, esos partidos, pues, neste caso de esquerdas, máis ustedes, de Terra Galega, que apoyades, digamos, esta moción. O certo é, precisamente, que o contido é así, ahora mesmo é unha realidade, a sanidade pública que é a envexa, digamos, o noso sistema nacional público, é a envexa de outros países, pero por desgraza se está totalmente desmantelando. Do que foi ao que é agora, pois a verdade é que é lamentable que as listas de esperas que se atopan, a falta de listas de esperas para realizar probas, e sobre todo o cambio de política por parte do Partido Popular en relación pois a esa exclusividade que tiñan os facultativos médicos para que poidan pois operar, ou neste caso traballar tanto na pública como na privada, que antes, digamos, se lles penalizaba, cando agora, por parte desa, digamos, desa política liberal por parte do
neste caso do Partido Popular, pois poden actuar, poden, digamos, traballar sin restricción. Nós non estamos de acordo con eso, nós non estamos de acordo con estas políticas que está facendo o Partido Popular, apostamos polo público e queremos que, entre todos, fixemos no seu día unha sanidade pública da, digamos, punteira das mellores no mundo. Paso a paso, pouco a pouco, pois o que está facendo pois, a día de hoxe, pois, as políticas que se están levando no tema da sanidade, pois é un desmantelamento silencioso da sanidade pública, ata que, por desgracia, algún día pois, nos demos conta de que iso que tiñamos xa non o temos. ¿Alguna otra intervención? Germán. Gracias, señor alcaldesa. Bueno, en referencia a esta moción presentada por la plataforma que promueve esta iniciativa legislativa popular, é unha entidade fundamentada, partidista, que non ten interés algún pola mellora da sanidade pública, senón que ten como objetivo, incluso exclusivo, atacar a Xunta de Galicia. A moción parte de premisas erróneas. Nin houve recorte na sanidade pública, nin aumento na sanidade privada. Vamos a falar de antecedentes que ten a plataforma SOS Sanidade Pública. Esta plataforma está apoiada polos sindicatos e partidos de esquerda de cada territorio. Ten a nivel de Galicia un único voceiro, Manuel Martín García. Este médico foi nomeado membro do Consello Asesor do Sistema Sanitario de Galicia polo goberno bipartito entre 2006 e 2009. Participou na elaboración do documento Proposta de Transformación da Atención Primaria en Galicia, publicado en febreiro do ano 2009, pola Consellería de Sanidade, asinado nun capítulo sobre os puntos de atención continuada, coas seguintes conclusións. Preocupantes, por non dicir outra palabra, as conclusións do ano 2009. A situación actual dos PAC en Galicia presta unha atención de escasa eficiencia. Son pouco resolutivos e provocan unha elevada ocupación de profesionales en escenario de escasez de los mismos, que se sienten frustrados ante el escaso desarrollo profesional que pueden desarrollar en estos dispositivos. Se hace necesario realizar una reforma en profundidad que produzca una reducción del actual número de puntos en un consumo menor de profesionales y una mejora de la calidad asistencial. Martín compaxinaba en aquel entonces ese asesoramento ao bipartito propoñendo pechar PACs coa presidencia dunha presunta plataforma en defensa da sanidade pública que en realidade defendía ao goberno antes as reivindicacións sindicais como ocorreu coa folga en atención primaria convocada no ano 2008. Naquel momento, Martín apoiaba ao goberno. A Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública emitiu un comunicado cuestionando os paros que convocaban sindicatos con o apoio dos colexios médicos, reduto tradicional dos sectores máis conservadores da profesión médica. La entidad cuestionaba incluso algunas de las reivindicaciones de los facultativos, ya que señala que su negativa en hacer guardias con carácter obligatorio choca con una realidad en la que no hay bolsas de médicos en paro, por lo que esta petición convocaría ao sistema da saúde a por un risco de asistencia ciudadana. Curiosamente, a mesma asociación que defendía entón as gardas obrigatorias pola realidade da falta de médicos dispoñibles ataca agora as medidas que toma a Xunta ante unha realidade constatada de falta de médicos nas listas de contratación. Desde o ano 2009, Martín e a súa plataforma deixaron de ser tan complacentes co goberno autonómico e pasaron a ser feroces críticos de calquera medida adoptada en materia sanitaria da Xunta de Galicia. Destaca a ferrea oposición ao convenio asinado no ano 2015 entre o Sergas e a Fundación Amancio Ortega, pola que estaba financiou un importe dunhos contratos xa definidos pola Sanidade Pública por a adquisición do novo material de tratamento diagnóstico do cancro con aceleradores lineais e con mamógrafos por valor de 16,8 millóns de euros. Martín chegou a afirmar en televisión, que está aí na Sexta, as súas entrevistas, que estes aparellos eran innecesarios porque xa había moitos recursos e que non se utilizaban por falta de personal. Temos tamén algunha entrevista na Voz de Galicia, temos na páxina do Sergas cargada todo isto. En novembro do ano 2021, o Conselleiro de Sanidade revelou no Parlamento
que os aceleradores lineales instalados a través desa compra financiada por a Fundación Amancio Ortega estiveran activos no 99% do seu tempo programado, polo que non houbo ninguna falta de uso, e que serviran para tratar a máis de 27.000 pacientes con 55 tipoloxías diferentes de enfermedades oncolóxicas, mentres os mamógrafos realizaron preto de 300.000 probas. A isto se opoñía Manuel Martín e a súa plataforma. En cambio, ante o anuncio do goberno de Sánchez de financiar a adquisición de novos equipos de protonterapia para o Sistema Nacional de Saúde, unha doazón de 280 millóns pola mesma fundación, nada tivo que decir a plataforma SOS Unidade Pública ni Manuel Martín. Casualidades, verdade? Son casualidades. Plataforma SOS, integrantes a nivel de España na chamada Federación de Asociacións en Defensa da Sanidade Pública. Esta federación, en cuxa directiva está o propio Manuel Martín, tivo tristemente célebres intervencións ao inicio da crisis do COVID, defendendo que o perigo do virus se magnificaba por intereses económicos. Sobre o recorte da sanidade pública e incrementos na privada do goberno do PP na Xunta, como dixen antes, ambas afirmacións son falsas e poden desmentirse cos orzamentos da Xunta. O orzamento do Sergas aumentou un 45% en relación ao que aprobou o bipartito no 2009. E non se trata só de investimentos en construción de hospitais, tamén é aí, senón nunha moi boa parte de investimentos en personal. En relación ao ano 2009, os orzamentos en gasto personal aumentaron en 668 millóns de euros. Asimismo, nunca antes houbo tantos profesionais contratados, máis de 45.000, un 24,1% máis que no ano 2008, cando había 36.256, agora hai 7.500 profesionais máis traballando na sanidade pública respecto cando gobernaba a esquerda. Media diaria de profesionales no ano 2008, 36.256. Media diaria de profesionais no ano 2024, 45.002. Dende o ano 2018, o BNG, señor Olaya, decía que eran precisos 200 millóns de euros para salvar a atención primaria. Pois ben, dende ese ano xa se aumentaron en máis de 450 millóns os orzamentos para a atención primaria. En canto á privatización, o Consello de Contas resalta que os gastos do Sergas en concertos con medios alleos supuxeron un 4,7% do seu gasto real total. Durante o goberno do bipartido, esa cifra aumentou un 48%, ata superar o 6% do gasto total. Ademais, na pasada legislatura, votouse no Pleno do Parlamento de Galicia unha resolución que decía: o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a manter o control sobre o gasto do Sergas en actividade concertada en medios alleios, mantendo o gasto real neste concepto, en todo caso, por debaixo do 6% do total do gasto real do Sergas, tal e como o Consello de Contas acredita nos seus informes que leva acontecendo desde o ano 2009. Nin o Partido Socialista nin o Bloque Nacionalista Galego votaron a favor disto. Non apoiaron a proposta. E todos sabemos o porqué. Porque vostede, o dixo aquí varias veces, creían que iban a gañar as eleccións na comunidade autónoma. Entón, lóxicamente, iban volver a aumentar os concertos como aumentaron no momento que estuveron gobernando. Esa é a realidade do que estaba pasando e do que vostedes pretendían. Sobre a xestión da saúde pública. Galicia conta cun cribado neonatal máis completo de España. É o calendario vacinal máis completo do mundo. Polo tanto, poucas leccións cabe admitir dunha asociación satélite do BNG neste ámbito. Nada máis a moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Ramos. Bueno, boas tardes novamente. En primeiro, aclarar que a Terra Galega fai moitos anos que forma parte desta plataforma e ten colaborado en múltiples ocasións con traballos realizados por ele. Como traballador de atención primaria, conozo de primeira má todas as deficiencias. Aquí o PP nos acaba de falar de cifras macroeconómicas, de incrementos de inversión horribles, pero que non dan curso aos problemas que ahora mismo ten a atención primaria. Con experiencia particular,
Os vou a comentar que as listas de espera neste concello son a primaria 10-15 días. Todos os días vexo discusións entre os PSXs e os pacientes que van a pedir cita, porque os pacientes non entenden, é difícil de entender, que eu se vou con unha patoloxía aguda me deriven para dentro de 10 días, para que me vexa o médico de cabeceira. Eu creo que isto está funcionando mal, ainda que as cifras macroeconómicas que nos acaba de decir o portavoz do PP sean astronómicas e se incrementara moitísimo. Logo, hai unha problemática moi grande que é a precariedade laboral. Eu teño colegas todos os días que os contratan por 3 días, unha semana, algúns 15 días. Se lles acaba o contrato, se lles volve a renovar, isto pasa en primaria cos médicos, pasa coas enfermeiras e pasa cos PSXs. Non hai estabilidade laboral de ningún tipo. E máis, hai plazas vacantes que levan 2 anos e 3 sin cubrirse. Plazas vacantes que non se sacan a concurso. E a disculpa sempre é a mesma, é que non hai profesionales. Pois se non hai profesionales, o Ministerio, neste caso o Goberno Central, e a Xunta de Galicia, terá que buscar a solución. Para iso están aí. É dicir, os Sergas ten a competencia en a sanidade pública de Galicia. Os Sergas terá que buscar as solucións. O que non se pode é pretender que haya traballadores para a sanidade pública cando se maltrata. A mí se me fan un contrato cada semana e depois estou un mes no paro e depois me fan un contrato outra semana, a primeira ocasión que teña de escaparme desa situación, me vou. Me vou para Portugal, me vou para Alemania, me vou para Inglaterra, donde poida. Entón, ese maltrato ocasiona tamén esa falta de profesionales. Logo, a atención primaria se supón que tiña que facer medicina de promoción da saúde, prevención. A demanda asistencial que temos agora non nos permite facer nada deste traballo. Nada. Se a mí me citan 50 pacientes diarios, eu non podo facer prevención, nin promoción de saúde, nin facer educación aos diabéticos, nin educación, nada. Me dá tempo a resolver o problema concreto nese momento e o máis rápido posible, porque senón non salgo dali hasta as 7 da tarde, como lle pasa a algún compañero meu, que empeza ás 8 da mañá e ás 7 da tarde está sin comer e atendendo pacientes, e sin cobrar horas extras. Que ainda non somos tan burros que traballamos para a administración pública sin cobrar. Logo, o tema de privatización. Hai moitos anos, eu levo 38 anos traballando na sanidade pública, hai moitos anos a concertada se tiraba dela en ocasións máis ou menos de demanda excesiva ou tal. Hoxe en día, a concertada privada é total, todos os días. Eu hai un mes fixen un TAC e tuve que ir ao hospital Juan Cardona, facer un TAC. Ese TAC podías facer perfectamente na sanidade pública, poñendo as máquinas están ali. Hai horas, moitas horas que non se utilizan. Podíase facer unha mellor, como dicís vosotros, unha mellor gestión dos recursos públicos e potenciar a sanidade pública en vez de mandar a concertada, donde ademais se dá a casualidade que traballan os mismos que na sanidade pública. Con cual, esos mismos que están na privada podían traballar na pública, se fai falta máis horas, pero é con un presupuesto por parte da sanidade pública un poquinho máis equilibrado. Polo tanto, estas peticións, ainda que aí se fixo crítica dos fundadores desta plataforma, están totalmente actualizadas. E son deficiencias que a día de hoxe ten a sanidade pública. E se non queremos ver, ainda que as partidas económicas que nos fala o portavoz do PP se incrementasen, sigue habendo as mismas ou peores que fai uns anos. Eu, hai uns anos, cando traballaba e collía as vacacións, a mí me iba a sustituir outro médico. Non se estaba un mes sin médico repartíndose entre os colegas todos os pacientes. Cada día un distinto, xa non lle digo nada daquela xente que está de baixa un ano, e os pacientes que están formando parte do seu grupo, cada día os ve un profesional distinto. Co cual, supón que non se entera do que ocultou o individuo hai unha semana e está, bueno, ainda que está todo informatizado e se escribe, pero bueno, uns escribimos máis e outros escribimos menos. Non é o mismo que ver o mismo profesional ese paciente cada vez que vai a consulta. Por lo tanto, a sanidade pública hoxe en día funciona mal. E as reivindicacións que fai esta plataforma, para min, están máis que demostradas. E nada máis, que vamos a apoiar esta manifestación e vamos a colaborar en que todo o que nos pida esta plataforma pública. ¿Alguna otra intervención? Horario.
houve un momento, verdade, que tampouco oí moi ben, pero pensei que se estaba falando máis da Mancio Ortega que de outra cousa, cando o que é unha realidade é que Feixóo, sendo presidente da Xunta de Galiza, cedeu a unha entidade privada máquinas donadas por Mancio Ortega para o tratamento do cancro. Esa é a realidade. É moi fácil comprobar a compra de maquinarias de hospitais concertados, de cousas que antes se facían única e exclusivamente a pública, de onde se fixeron os investimentos dos últimos anos, e onde invirten porque saben que se vai derivar aí. É moi fácil falar de números e non facer matemáticas, e vou decir unha cousa. Cando chegou o PP a Galiza, que na seguinte xa non van a estar, non se preocupen, o salario mínimo estaba polos 600 euros, hoxe están nos 1100. Os orzamentos daquela eran máis pequenos que os de agora, mas o que sí podemos decir é que a sanidade hoxe, a inversión en concertos da privada é escandalosa. É máis, o que se paga a Povisa pola concesión equivalería ao gasto que fai o Sergas na área sanitaria de Ferrol, a da Coruña e a de Compostela xuntas, o que se lle paga a un hospital pequeno en Vigo. Pero claro, tamén podemos decir que isto non é menor que o sobrecusto do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, que é unha vergoña que estén trasladando enfermos de cancro de madrugada a Ourense, porque non os poden atender a Vigo, e que os de Pontevedra tamén os están trasladando de madrugada, con todo o que leva. Eses tratamentos que estén levando a xente a Ourense de madrugada porque non poden ser atendidos na sanidade pública e logo descubramos que hai un sobrecusto de 470 millóns de euros na construción dese hospital. Así como non vamos a aumentar orzamentos. Así como non se vai aumentar o orzamento. Si lle están regalando o noso diñeiro e a nosa saúde ao beneficio dos seus amigos. Porque, por certo, o Hospital Álvaro Cunqueiro, cando chegaron vostedes, porque era 100% público e con xestión e con construción 100% pública, o primeiro que fixo o Partido Popular foi darlle unhas concesións e unhas constructoras que, por certo, teñen claros vínculos co Partido Popular, como está acontecendo agora con Alpi. Como está agora acontecendo con Alpi. Eso que fixo ese sobrecusto e ese aumento de orzamentos. As cousas que sexan claras. Eso que pasou nese hospital Álvaro Cunqueiro que levou a pechar outro hospital en Vigo. E a situación agora é catastrófica. O sea, foi unha decisión do Partido Popular para favorecer o negocio privado á conta do público. A conta do público. E agora, que os orzamentos da Xunta son máis elevados, vostedes fan que en Galiza os orzamentos da sanidade estén incluso por debaixo do que se inviste por habitante, do que se inviste, por exemplo, na Comunidade de Madrid, cando hai uns anos non era así. E vostedes miren as comunidades autónomas, as que máis invirten en sanidade e comprobarán que nós estamos na cola. Somos case as últimas. Entonces, non me veñan aquí coas matemáticas ou a engañar cos números, cando a realidade a vemos todos e todas todos os días. Todos e todas todos os días, porque nos afectan ou directamente, ou a un familiar, ou a un amigo, ou unha amiga, etcétera, etcétera. E temos que comprobar como Feixóo cede cousas que lle dá el señor Mancio Ortega, que pechou e levou á rúa a moitísimas traballadoras neste país que se dedicaban ao textil, por certo, podemos falar un día tamén diso, e parecen ustedes aquí os axentes da Mancio Ortega como parecen os axentes de Alpi. Pero a realidade é que a plataforma SOS Sanidade Pública é unha plataforma que é cidadá, conformada por moitísimas persoas a nivel individual, por organizacións políticas e que vai ter unha movilización histórica. Igual é a maneira de conseguilo, porque outra cousa das que fixeron foi que os hospitais comarcais, que eran hospitais, convertilos en distritos. E tiñan a desfachatez de estar dicindo aquí que se gasta moitísimo sanidade pública cando pecharon o paritorio de Verín. E foi a movilización, neste caso, das mulleres, sobre todo, e do feminismo, que conseguiu que se volvera a reabrir ese paritorio. E agora, con movilización, se conseguirá que teñan que investir máis en sanidade. Claro, nos pedimos que o 25% do orzamento de sanidade se destine á atención primaria. Vostedes isos tamén o rechazan. Pois miren o veciño do Carón. Temos o Principado de Asturias que o 50% do seu orzamento vai destinado á sanidade pública. Aquí non o vemos nin de broma. Nin de broma.
Entonces, non nos falen de historias pasadas, non nos intenten enganar, porque antes en Galiza se destinaba unha cantidade moi elevada e se estaba indo a xestión pública e cando se lles pediu, por certo, que Povisa ahora está en manos de non sei cuántas empresas de fondos buitre e os americanos o quixeron vender, se lles solicitou no Parlamento que adquirise os Sergas e non quixeron. Non quixeron porque vostedes viven moi ben a costa dos demais. Eso é o que pasa, Galiza. Outra intervención? Gracias, señor alcalde. Bueno, referente a este, en contestación ao que falou o señor Ramos, algo está cambiando na sanidade pública porque é certo que agora chama a algunhas persoas a facer mamografía, radiografía, resonancias ás 11 da noite, ás 6 da mañá, entón algo se está facendo aí, se está utilizando esas horas que están perdidas, como decía vostede. E vostede sabe que é así, non? E referente a que nos gusta o beneficio dos nosos amigos, creo que está confundida a señora Olaya. Creo que os amigos son os de vostede, o que está soportando en Madrid un goberno que está gastando diñeiro dos nosos impostos en pisos francos. Eso creo que lle corresponde a vostede tomar as decisións. Mira, e sobre a sanidade pública en Galicia, é certo que Galicia ten fortalezas, Galicia conta cunha rede de hospitais e centros de saúde altamente extensa e ben cualificados. Conta un gran número de profesionais sanitarios con unha preparación dun alto nivel, moi alto nivel. De feito, somos en algunhas cousas números 1 no mundo. E ahora mesmo temos máis de 45.000 profesionais diarios traballando na sanidade pública. Sobre as inversións nos orzamentos da Xunta de Galicia destinado á sanidade, nos últimos anos aumentou e podemos falar de que dunhas cifras que no ano 2024 se superaron os 5.100 millóns de euros os orzamentos en sanidade. E no orzamento do ano 2025 supera os 5.430 millóns de euros. É certo que o envellecemento da poboación galega aumenta a demanda de máis servicios sanitarios. Ese é o motivo polo que se está sempre á procura de mellorar. En resumen, a sanidade pública de Galicia ten fortalezas importantes. Somos conscientes que hai que seguir traballando sen descanso para dar os mellores servicios posibles aos usuarios do Servicio Galego de Saúde. Pero tamén é certo que sería moito máis posible se todos arrimáramos o ombro para facer un mellor servicio de sanidade pública de Galicia. Creo que eso debería ser o camiño que deberíamos tomar todos. Nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención? Só unha cousa, é verdad que estar aquí a escoitar, eu non sei quen é Martín, non o coñezo, non teño ese placer, non sei se pensaba dunha maneira, agora pensa de outro, non, queres decir algo? Non. Digo, non teño o placer de coñecelo, non sei se en algún momento dixo algo que logo cambiou, que igual aprendeu e modificou o seu discurso, non o sei. A realidade é a que contaba en este caso, Ramos, doutor, en este caso, o seu día a día, é dicir, é así. Non sei se esos datos que dá a verdade é que o descoñezo, se se aumentou o 45%, se se aumentou o 48%, porque dixo dous diferentes, non o sei, non o vou a poñer en dúbida. O que sei é que non chega. E o que llevou a ler é un WhatsApp de alguén do Centro de Saúde de Narón, que vou a deixar ao marxe quen é esta persoa que di: estamos desbordados, hace ya mucho tiempo, porque tenemos bajas sin cubrir y plazas sin cubrir. No hay sustitutos y los que estamos no lle puedo trasladar o emoticono que pon. El problema es que no hay personal médico sustituto para cubrir esas plazas. Esa é a realidade do Centro de Saúde, en este caso de Narón. E a realidade, non lle vou a falar xa da miña persoal, que non coñezo nin siquiera quen é o meu médico de cabeceira, porque non teño o placer de coñecelo, porque cada vez que vou hai un diferente. É dicir, eso é o que estamos a demandar hoxe aquí con esta moción, é apoiar máis atención primaria, máis atención hospitalaria, máis sanidade pública, e quen o fai é unha plataforma representada por ciudadanos, véxase os que están aquí, por exemplo, ou outros diferentes que o que piden é isto, nada máis, é dicir, ni política para arriba, ni se é do BNG, se é de non sei que, senón isto é o que se pide, e isto é o que nos gustaría, de verdade, aprobar hoxe por unanimidade. Por que? Porque é a realidade do noso centro de saúde, e é así.
e non poña esa cara, quero dicir, eu invito a que vaya ao centro de saúde e que lle digan, non o de Ferrol ni o de tal, o de Narón, que lle digan cal é a media da lista de espera por paciente, de verdade, que vas alí e que eu supero o que decía el de 15 días, é dicir, no centro de saúde de Narón hai de media uns 25 días de espera, e é así, perfecto, pois terá a súa sorte diferente. E xa non lle vou a falar, de verdade, da experiencia, en este caso, da experiencia persoal e propia, de verdade, porque que me boto a chorar solo de pensar. Pasamos a votar, algún voto en contra, algunha abstención. A ver, necesitamos solo un segundo, tanto para eles como para elas, cando se pida a votación, por favor, se podemos levantar o brazo, agradeceríamos. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é o número 14. Declaración institucional sobre a declaración da Coruña saída do Encontro Internacional de Mulleres Selectas. O Concello Pleno de Narón acorda a adhesión a la Declaración de Coruña do Encontro Internacional das Elexidas, dando traslado este acordo de adhesión ao Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade como promotor deste encontro. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 15, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para o proceso de control e de mantemento dos desfibriladores nas instalacións de uso público en Narón. Visto o texto da moción a que se propón hacer unha revisión daquelas instalacións públicas dentro do Concello de Narón que teñen que dispoñer por lei dos desfibriladores, programar un mantenimiento de inspección y control de revisiones periódicas aconsejadas por el fabricante, asegurar su correcto funcionamiento donde se registren las actuaciones realizadas a los desfibriladores como sustitución de consumibles, calibración, entre otras, formar y capacitar al personal encargado del manejo de los desfibriladores, debe recibir formación continua para mantener actualizados sus conocimientos y habilidades e identificar los locales con el distintivo espacio cardio protegido. Isto é tamén favorable para o sentimento da Comisión Informativa de Fomento da Actividade Social do día 20 de marzo a súa presidenta propón ao pleno adoptar o dictamen nestes mesmos termos. Alguna intervención? Gonzalo. Buenas tardes. El artículo 43.1 de la Constitución española reconoce el derecho de la protección a la salud y los poderes públicos tienen el deber de tomar las medidas preventivas y los servicios necesarios para la protección de dicha salud. En Galicia, las enfermedades cardíacas constituyen uno de los problemas de salud más importantes. Por ello, el uso de los desfibriladores ha permitido la supervivencia de muchos ciudadanos y las más importantes organizaciones internacionales recomiendan el acceso público a los mismos. En España, es verdad, se producen cada año más de 50.000 paradas cardíacas y de ellas 30.000 se producen fuera de centros hospitalarios y la mayor parte en edades comprendidas entre los 25 y los 70 años, en la cual nos encontramos, digamos, casi todos presentes. A modo de comentario les diré que he escuchado de varias personas que han pasado un problema de salud grande, no solo cardíaco, que es lo que hoy nos ocupa, y todas ellas, de las cuales me incluyo, dijeron lo mismo. Pensé que estas cosas solo le pasaban a los demás y que a mí no me podía pasar, porque vivimos ajenos a lo que nos pueda pasar. Qué tontos podemos llegar a ser. Por eso es importantísimo que el Concello de Narón cumpla con la normativa vigente en Galicia. Pero si hoy estamos exponiendo esta moción es porque existen lugares en este Concello donde no se está cumpliendo todas las normativas. Por eso pedimos que revisen todas las instalaciones públicas donde deben estar instalados y sus dotaciones y distintivos. Dichos desfibriladores tienen un mantenimiento y unas revisiones en las que se incluyen, entre otras, verificación de la carga de batería, estado de los electrodos y pruebas de autodiagnóstico y una dotación de desfibrilador con un mínimo de 2 juegos de parches, siendo aconsejable un juego de parches para desfibrilación pediátrica y sistema de registro informatizado de los sucesos, maleta de reanimación con cánulas orofaringeas de diferentes tamaños, resucitador con bolsa autohinchable, rasurador y gasas para garantizar el uso correcto del desfibrilador y tijeras. Existe un mantenimiento correctivo con un servicio técnico especializado para reparar cualquier avería, llevar un registro de todas las incidencias y reparaciones realizadas en los desfibriladores. La vida útil de un desfibrilador es aproximadamente de 8 años.
Por tanto, solicitamos que los desfibriladores que excedan esa edad sean retirados y en su lugar instalados unos nuevos, mucho más modernos, que en caso de necesidad nos darán un mejor servicio, porque con el tiempo el desfibrilador puede sufrir variación en la calibración. Por ello, el proyecto Salvavidas recomienda una calibración periódica de los equipos médicos, ya que con estas calibraciones se puede certificar el correcto estado de los sistemas integrados en el desfibrilador, asegurando un buen funcionamiento del mismo. Miren, yo les voy a hablar de la práctica real. Yo tengo un desfibrilador implantado y cada vez que voy a la revisión del mismo me lo calibran para que en caso de necesidad cumpla con la función que ha sido instalada. Hemos escuchado muchas excusas como aquí, tenemos uno y nunca se ha usado. Miren, señores, si acaso, por ejemplo, no renovamos los extintores cada año y no ha habido incendio, solo por seguridad y por la vida útil de la carga. No quiero ser pesado. En caso de la formación, tiene que ser continuo el personal, tiene que estar al día en formación, no solo teórica, sino que es muy importante hacer simulacros. También hay que sustituir persona por persona los equipos por aquellos que se jubilen o cesen en el trabajo por motivo que sea. Desde la humildad, que se ha hablado mucho hoy, les quiero proponer un paso más, un plus. En Hermanos Froilán se dan cursos de prevención de riesgos. Añadir estos cursos, un curso sobre desfibriladores, para que se formen también en el uso de ellos y el día de mañana esa gente que está formada pueda ser útil a la sociedad con su conocimiento. Otro tema, y no menos importante, es que cada local en que exista un desfibrilador, la señalización por recomendación del COR y se utilizarán los colores estándar establecidos. Y por debajo de la señal se colocará un recuadro aparte con la palabra DESA. Deberán seguir las condiciones definidas en las normas ESO, que podemos citar. Aparte, la situación del desfibrilador deberá estar identificada debidamente, precisando su localización en los planos y mapas informativos del lugar y la manera en que dirigirse. Porque cuando una persona pasa por un lugar, poco a poco se le va grabando en su mente que en ese sitio existe un desfibrilador y si encuentra un problema cardíaco, inmediatamente vendrá a su cabeza a dónde tiene que acudir. Así que les pido y esperamos que todos los grupos voten a favor de la vida, a favor del desfibrilador, porque nunca se sabe. Yo nunca pensé usarlo. Nunca se sabe quién no puede usarlo. ¿Alguna outra intervención? Vale. Ben, nos presentamos hai uns anos unha moción porque con estas características, porque é verdade que nos locais sociais estaba a caixa, pero non habían todos. Eu non sei se é porque pasara a pandemia ou se retirara por caducidade. Bueno, ao final se resolucionou. Somos conscientes de que os puntos dos acordos que aparecen aquí estánse realizando. Se agora mesmo nos espazos públicos do Concello de Narón hai desfibriladores, estáse dando nesta, o sea, temos que ser honestas, estáse dando a formación pertinente, se identifican os locais como espacios cardioprotegidos e ben, podemos considerar se ver un punto que falase pois de promover entre distintos locais, hostelería, que se traballase neste sentido, porque xa hai en algúns bares ou en algúns lugares como farmacias onde existen estes espazos. Pero isto non me recollido nesta moción e a realidade hoxe que estes 4 puntos xa están. Entón, bueno, pois nos no noso caso abstémonos, porque non estamos en contra do que aparece, simplemente non sabemos que se está facendo, entonces é unha moción que a día de hoxe non chegamos a entender de todo. ¿Alguna outra intervención? Natalia. Sí, bueno, boa tarde a todos e a todas. Bueno, de feito, nós íbamos a pedir que se retirara esta moción, porque como decía Olada, esta revisión e esta formación se está facendo por parte das persoas traballadoras encargadas neste concello, pero de maneira sistemática, regular, planificada, que é algo habitual. Entonces non llevemos moito recorrido a esta moción, non? Pero bueno, xa que a estamos tratando, pois vamos adiante, non? Bueno, mire, Narón... Bueno, non sabemos si con esa non sei se retira a moción ou non. Se consideran retirala por eso que estamos dicindo. Bueno, pois por levar un certo orden, non? Eu a verdade
que esperaba un pouquiño máis tamén de dignidade política, non? Porque, como vostede sabe, foi despois da comisión onde se debateu esta moción e 4 días despois de presentar o Partido Popular a moción a esta comisión foi por varias instalacións a ver canto de verdad había nesta moción que vostedes mismos presentaron antes. Home, o lógico sería ir antes e se de verdad se detecta ou incluso, bueno, pues, preguntando, non? Se hai algunha cuestión mellorable, pois facer unha proposta de moción, non? Por outro lado, Narón foi pioneiro dende hai moitos anos en instalación de desas en espacios públicos e, polo tanto, en formación. A día de hoxe, Narón ten 15 desfibriladores e tres de reposto, non? Que son movibles ou cando hai que cambiar algún, sempre hai algún disponible. A formación, cando falan da súa moción, por ir por punto, facer unha revisión daquelas instalacións públicas dentro do Concello de Narón que teñen que dispoñer por lei. A lei non obriga a dispoñer de desfibriladores, a lei recomenda. Cando di no segundo punto, programar un mantenimento de inspección e control de revisións periódicos aconselladas polo fabricante. O fabricante aconsella unha revisión anual. No Concello de Narón fase, a lo menos, unha revisión trimestral, a lo menos, e moitas veces bimensual. E ás veces incluso mensual. Algo, vamos, que duplica con moito porque sabemos a importancia. Eso non quita que se faga unha revisión dun desfibrilador e aos 4 días de facer a revisión falle algún dispositivo ou algún elemento dese desfibrilador. Por lo tanto, todo eso se está facendo, pero de maneira habitual, sistemática e programada. Se cubre un formulario de 40 conceptos diferentes relativo aos diferentes elementos e bueno, partes e consumibles deses desfibriladores. Que quero decir? Que é algo non é unha cuestión de voluntade política, é algo do día a día. Casi que me parece, incluso, por decirlo suavemente, unha falta de consideración presentar esta moción por parte do Partido Popular hacia os traballadores que están desenvolvendo este traballo de maneira normal e de maneira sistémica, vamos. E despois, me falan de calibración. Bueno, eu creo que non se calibran. Penso que non é a palabra correcta. Os desfibriladores non se calibran. Se miran os diferentes elementos e se sustituyen, ou se proban, ou se cambian, ou se... Pero calibrar como un aparato de medición, non. E despois falan de formar e capacitar o persoal encargado do manexo dos desfibriladores. Non hai persoal encargado. Hai persoas formadas. Os desfibriladores os pode utilizar calquera persoa. Ten que chamar, evidentemente, baixo unha supervisión médica ao 112, pero pódese dar o caso que nunha instalación non esteña unha persona formada nese momento e pode facer uso outra persoa que este ali, sempre con esa supervisión. Entón, non entendemos, están todos coa señalización obligatoria que conleva todo iso. E nós tamén acabamos agora tamén nese sentido de facer unha mellora pensando en que se poidan ver que desde bueno, por parte de todo o mundo, unha maneira pública, que se fan esas revisións, non? De feito, cando se acaban de instalar unhas pegatinas a modo de revisión como, bueno, como tipo extintores, non? Para que todo o mundo me entenda, que non é obligatoria, pero precisamente para que, bueno, pues a xente poida ver que eso existe. Entón, polo tanto, presentar esta moción, de verdad, que nos parece un sinsentido, porque é algo habitual, normal, programado, e que va moito máis aló de todo o que di un fabricante. E todo o que se poida mellorar, nese sentido estamos. E vamos a estar aí, pero non podemos facer unha revisión diaria, eu creo unha revisión trimestral ou bimensual, cumple con moito as expectativas que indica o fabricante. E nada máis, e recordar que o ano pasado se formaron neste Concello máis de 350 personas en desastre. Nada máis, gracias. Alguna intervención? Gonzalo. Bueno, señor Hermida, si me molesta que vaya a mirar los locales, pero no están, es porque trabajamos más de los más días que trabajamos, miramos y comprobamos, nos ha dicho aquí que trabajamos en viernes.
no todo es oro lo que reluce. Ya le voy a decir, hay muchos espacios en los lugares. Los puedo detallar uno por uno. Puedo incluso citar un local donde he ido y ni lo tenía, y era obligatorio. Que los desfibriladores es obligatorio en edificios públicos, según la ley de la subvención, los espacios carne protegidos. Y aunque no fuera obligatorio, fuera recomendado eso, nosotros que estamos aquí para mirar por nuestros vecinos y vecinas, yo creo que ya solo por eso de ser recomendables es obligatorio. Porque a mí si me recomiendan algo automáticamente tan importante, algo, vamos por delante de todo. Ese lugar al que yo me refiero, dijo a Susana. Esa persona dijo, sí, es verdad, lo voy a susanar, vamos a hacer aquí, no hay tengamos. Después lo puedo decir, no quiero nombrar. Lo que sí hoy pedimos en este pleno es un informe por escrito. Aquí, aparte, no se cuestiona a los trabajadores, no se trabaja, no estamos cuestionando eso. Estamos cuestionando los espacios destinados a un legislador, pues están vinculados, nada más. Se cumple el propósito por el cual se han puesto allí, o si se puede mejorar. Aquí estamos para mejorar, no para empeorar. Y todo es mejorable en la vida, todo. Y cualquier persona que haga su trabajo, que se preocupe por hacer su trabajo, no se le importa que se le revise el trabajo. A mí no me importa que nadie me revise lo que estoy haciendo, en absoluto. Si puedo mejorar mi trabajo, eso, vamos, no tiene ninguna importancia. Y los desfibriladores, usted dice que no se calibran. Yo le digo que sí. Y se lo digo por mí mismo. O sea, no estoy contando una película. Usted, a lo mejor afortunadamente, lo dice porque lo he vivido. Pero yo lo digo porque lo he vivido y lo vivo. ¿Sabe? Lo que le pedimos en el informe por escrito es lo siguiente. Lugares donde a día de hoy están instalados los desfibriladores. Copias de las revisiones y mantenimientos. Años de antigüedad de cada desfibrilador. Y lo digo porque en algún sitio he visto el desfibrilador que, vamos, tenía más de 10 años y reconocido por las personas que estaban allí. Y en algún sitio que hacía muchos años que no se le daba un curso. Años de antigüedad, fechas en las cuales se hicieron por última vez los cursos a las personas designadas. Las fechas. Y comprobar si existen las pegatinas homologadas a la vista de los vecinos. Porque, por ejemplo, el desfibrilador del concello que está en una esquina allí metido, y vas al registro y no ves. A lo mejor debería estar en un sitio más a la vista. Todo más a la vista. Es lo que tenemos los extintores a la vista. Y eso que pedimos. ¿Alguna intervención máis? Natalia. Ben, agora, a moción non pide iso. A moción fala de revisión, de cumplir a lei e de formación. E todo eso se está facendo. Se a maiores quere pedir un informe que fan os técnicos deste concello e que deciden os técnicos deste concello cal é a mellor ubicación para colocar ese DESA e despois recordar de que a formación é voluntaria e non hai persoas encargadas, é voluntaria. O feito de colocar ou tomar unha decisión de colocar un DESA nun espacio depende que haya voluntarios para facer a formación. Non se coloca un DESA se nese espacio non hai voluntarios para facer a formación. Entón, o que pide a moción non é iso. O que vamos a votar hoxe aquí non é iso. A moción o que di é algo que se ven facendo de maneira habitual, programada, normalizada, e que existen unhas revisións que xa lle recordo que é un formulario de 40 ítems diferentes para cubrir por parte das persoas encargadas. E que sempre intentamos mellorar. Pero nos non vamos a decir se o DESA ten que estar colocado nesta parede ou nesta parede. As persoas que se encargan precisamente da prevención pois dirán cal é a mellor situación para colocar ese DESA, con toda a información que conleve e con toda a información necesaria nese espacio visible. Nada máis, moitas gracias. Un minuto para pensar.
Bueno, por eso pedimos que nos pasen la información por escrito. Todo esto que hemos hablado, que los efectos de ataque. De todas maneras, el sitio que están ubicados en el edificio es muy importante. La ubicación de todo. Fíjese, hasta los supermercados ubican los productos que más venden en todos los sitios. La gente, cuanto más un aparato que nos puede salvar la vida. A ver, la verdad que non iba a decir absolutamente nada porque pero solo dúas cousas que dixo e que sí que quero matizar. É dicir, tenemos aquí uno que non sei que, nós apostamos por isto, é dicir, están aí os datos e evidentemente se os quere por escrito yo trasladaremos, é dicir, non hai ningún problema, como se quere incluso que lle demos, que lle pasemos tamén unha fotografía. O que decía Natalia, é dicir, é algo, en este caso, que como comprenderá non se decide a nivel político se se coloca aí ou se se coloca ali ou se se coloca tal, non, é dicir, a nivel técnico se considera onde é a mellor ubicación e así se fai. Sí que é vontade política, porque, como decíamos, non son obligatorios telos, porque creemos que unha mellora que se fai e non sei como decirlo, algo que se pon a cidadanía para que poidan utilizar. E iso sí é unha decisión política, de verdade. Que teñamos agora mesmo 15 colocados, que se vayan a colocar 3 máis, é decisión política. Ahora, onde se colocan, non. E como se fai a revisión tampouco, se se calibra, se non se calibra, entón, de verdade, e facer, en este caso, pois, polo bon traballo que están a realizar as persoas que o están a facendo, e que créame que non o cuestionamos. E tamén agradezco unha cousa que vostede decía, que teño unha información, de verdade, non espere a vir a este pleno. Se vostede ve algo con respecto a este tema que está mal, que considera que non está colocado polo que sexa, sabe cal é o meu teléfono móvil, pase esa información, de verdade. Non espere un mes, nin 15 días, nin 3 días para verme. Agradezco, porque así podemos mellorar, digo isto. É dicir, sí que é verdade que todo é mellorable, xa o decía antes, e se nos axuda, se ve algunha cousa máis, en lugar de vir aquí a tratar de quitarnos os colores, se realmente todos estamos para mellorar Narón, agradezco que o faga e que non espere un mes. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 16, que é moción do Grupo Municipal PSG-PSOE para instar ao Goberno Municipal a instalación de cámaras de vixiancia en inmediacións do Paseo de Xubia. Aquí hai dúas enmendas, unha do BNG e unha propia que se emenda o Partido Socialista. Entendo que se se emenda vostede mesmo, bueno, é así, non? Entendo que non acepta do BNG, ou é moito entender? Sí. Sí, sí. Encende o micro, porfa, porque... Sí, sería tradición a vosa. Sí, o 2 ou 3, sería o 3 ou 4. Sí. Bueno, pues entón quedaría así. Quedaría, digamos, inventándonos nós un punto 1 respecto a que se aportou, era respecto do BNG, se aceptaríamos puntos 3 e 4, que serían o punto 2 e o punto 3 na nosa moción. Era para despertarnos un pouco, que estábamos un pouco. Este punto número 1, este punto número 2. Sí. Sí. Solo... ¿se vas a hacer todo? Vale. Visto o texto da moción completamente distinta da dictaminada, na que se propón, instar ao Goberno Municipal a elaboración dun plan de actuación da mellora da seguridade do Paseo de Xubia que contemple entre as medidas a adoptar a instalación de cámaras de vigilancia disuasoria. 2. Instar ao Goberno, a Concello, a reunirse coa Asociación de Vecinos Altea de cara a abrir un proceso de escoita no barrio de Xubia de cara a ter propostas que reduzan o vandalismo na zona e que implique aos veciños e veciñas a vigilancia e cuidado como parte activa. E 3. No caso da estrategia aprobada polo Concello considere a instalación de cámaras no Paseo de Xubia, facelo sempre que se conte con informe previo de Xencia Estatal de Protección de Datos
que permita proteger os menores do parque infantil e pastoral. Que aquí como nova, é dicir, hai que volver a darse conta na seguinte comisión. Pero non está... Aí hai que votar. Cando queira. Sí. Sí. Comezo. Sí, cando queira. Grazas. Bueno, antes de nada, pues, explicar ao pleno, pues, ao señor secretario, pues, este cambio de última hora. Cando se nos presentou a emenda por parte do BNG, cos 4 puntos, sí que, digamos, pues, temos que agradecela, sí que detectamos que a nosa moción, pues, sí que decía, digamos, ese complemento formal que sí que tiña que ter no primeiro intre, e non aceptamos o punto 1 e o punto 2, porque estamos falando da zona de xuvia. É ben certo que podían caixar perfectamente o punto 1 e o punto 2 da emenda do BNG na nosa moción, pero como a queremos concernir solo e exclusivamente para o caso de xuvia, que é onde se produciron esos actos vandálicos, pois creemos que resulta máis axeitada que se mesturase tanto a nosa autoemenda máis o engadido por parte do BNG para que, digamos, quedase unha moción por moito máis completa. Bueno, justificado e aclarado este punto, bueno, pois eu creo que a moción justifícase sola pois, por os coñecemento dos feitos que acaeceron recentemente a finais de febreiro e a principios deste mes, pois no Consello de Xuvia. Pero se imos un poquinho máis alá, resulta que puido ser, digamos, máis noticiable ou máis grave o que aconteceron precisamente recentemente, pero non esquecemos que xa é con carácter periódico que se producen estes actos vandálicos precisamente nas luminarias do Paseo de Xuvia. Pedimos con esta moción unha chamada de atención precisamente ao seu goberno, señor Ferreiro, ao fin e ao cabo de que se tomen medidas para que, na medida do posible, que se garanta pois, que isto non acontece. Nos poñemos, pois, como exemplo, pois, a instalación de cámaras, ben é certo que lógicamente, ten que terse que pôr en asustar a normativa, e sobre todo, por lo que, digamos, nos estamos indagando, pois sí que sería bom que dende a Asociación de Veciños da Altea, pois que se lle traslado que fora partícipe, digamos, dese plan, porque neste caso non podemos ter ali a policías 24 horas, porque sería un custe excesivo para as nosas arcas, pero sí que podemos compaxinar esa labor pedagóxica ou incluso máis alá, en función do que pudese estar disposto a Asociación de Veciños, pois a participar, digamos, de esa vigilancia. Por lo tanto, consideramos que esta moción debe ser asumida ou votada polo conxunto deste pleno, porque non vemos que haxa ninguna crítica, non vexo que haxa nada reseñado negativo respecto a ningún dos que estamos hoxe aquí. Penso que é positivo, se construye esta moción precisamente para sumar entre todos pues, que isto non volva a acontecer. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Hola. Ben, bueno, agradecemos que entendesen o noso contido dos nosos 4 puntos. Sí que nos parece importante que si nos o que reclamamos no primeiro punto é deseñar unha estrategia entre diferentes axentes que reduza o vandalismo no espazo público de Narón, porque a realidade é que Xuvia é un barrio tranquilo para vivir, que acontecen cousas no paseo, que acontecen noutros sitios, e ás veces desplazando eses actos vandálicos o que se fan en outro lugar, mas tamén temos que atendelo como que son situacións puntuais que hai que denunciar, que hai que combatir, e non creíamos que no pleno, cando falamos antes de humildade, que nós puidéramos decidir directamente unha partida orçamentaria para instalar unhas cámaras nun parque, nunha zona onde, por certo, hai un parque infantil e aí hai unha lei de protección de datos do menor, que puidéramos decidir directamente sin ter en conta as diferentes áreas que hai neste goberno, neste concello e coa policía, con diferentes axentes que son os que saben disto e, sobre todo, estudado tamén outras alternativas que se dan noutros concellos e que están sendo exitosas. Nós o que temos claro é que canto millor se traballa o espazo público, se ilumine e se atendan con diferentes ofertas culturais, máis difícil é que haxa estes actos
vandálicos. É dicir, canto mellor vivimos todos e todas e menos se producen estas cousas que todos repulsamos. Ademais, fixemos unha enquisa así a pé de rúa no parque e teño que decir que todo o mundo pensaba que era máis un problema a instalación de cámaras que a propia non instalación ou que era poñer un parche, mas que non se solucionaba o problema. E nós creemos, sinceramente, desde o Bloque Nacionalista Galego, que o civismo debe de batirse coa educación e seguranza. Mas o que me refería, instalar cámaras, porque o efecto é limitado na disuasión. As cámaras poden ter un efecto disuasorio en certos casos, mas os actos vandálicos soen ser cousas impulsivas e onde se creen que non serán vistos. No momento en que hai unha cámara, pois te desplazas a outra parte e punto. Hai que acotar o problema de outra maneira e non desplazalo, non. A identificación ao final nas cámaras é difícil e os custes de mantenimento nun parque, ademais, coas características e que creo que gozamos todas e todos, como é o paseo de xuvia, sería demasiado elevado. E, ademais, repito, a privacidade dos nenos e nenas que ali están. Os parques infantís son espazos onde as crianzas exercen o seu dereito ao xogo na intimidade e a instalación de cámaras pode ser unha intromisión necesaria a iso. Por iso, temos que se poña que no caso de instalación de cámaras, se así o decide esa estrategia do Concello no paseo de xuvia, facelo sempre que conte con informe previo da Axencia Estatal de Protección de Datos que protexa as menores. E, ademais, consultando isto de maneira oficial, dixeronos que uns baños públicos nun parque, por exemplo, non poden ser gravados nin dende fora, porque hai a intimidade para poder acceder a eses baños, non só o que pase dentro. Entonces, unha vez máis, creemos que os actos vandálicos puntuais e que se denunciaron nese paseo non se resolverían, non? E volvemos a insistir, neste pleno tocou así, no espazo público, non? Mellorar a iluminación é importantísimo, vale para disuadir o vandalismo, é algo que se fixo en Pontevedra, en Carballo, que ten características similares a Narón en moitos sentidos, está facendo agora na cidade de Lugo, facer un deseño urbano disuasorio e logo promover actividades para a mocidade e para a sociedade xeral, deportivas, culturais, e fomentar o uso positivo do espazo público e máis, e implicar os veciños e veciñas que se van implicar mesmo na vixilancia e cuidado do parque dunha maneira eficaz para previr estes actos. Nós creemos que todo iso é importante antes desa instalación de cámaras, mas insistimos, creemos que agradecemos que engada as enmendas que nos reclamamos, entre que contesta reunirse coa Asociación Veciñal Altea e tamén unha elaboración dun plan de actuación e mellora. Tamén insistimos, non creo que iso se teña que dar en xuvio, ao final Narón é de todos e todas e teremos que ter un plan de actuación para o conxunto do noso Concello, para o conxunto de Narón. Pero ben, grazas e estamos ledas e ledo de conseguir que recollades as nosas inquietudes. ¿Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en relación a esta moción, xo habíamos falado na Xunta de Voceiros, que nos van a votar a favor. Creo que a emenda que acaba de meter o Partido Socialista sobre a propia súa moción, creo que acerta plenamente, porque esa é un pouco a nosa idea, non? De que hai que facer un plan de actuación e ver cales son as posibilidades de colocar cámaras ou outros tipos de disuasorio para que a xente teña conciencia de conservar o mobiliario público e, sobre todo, de que é necesario que haya esa conciencia de que o pagamos todos e a todos nos costa por suposto as actuacións que se teñen que facer. En ese sentido nos vamos a votar a favor. Nada máis. ¿Alguna outra intervención? Germán. Estamos agradecéndonos, agradecemos que unha moción que se trouxo o luns a portavoces se debateu, cambie no momento que se vai a debatir no pleno radicalmente e non teña nada que ver co que a moción inicial se trouxo a Xunta de Portavoces. Incluso
por facer alusión á última declaración do voceiro do PP, que manifestando o seu voto positivo de poñer as cámaras en Xuvia, agora di que é un acerto que cambiaredes esa iniciativa de poñer as cámaras porque realmente non é unha boa decisión. E así todo a última hora en pleno debate sobre a moción. Dito isto, Narón é un sitio seguro, donde non o decimos nós, os índices de delincuencia que manda o Ministerio, pois, lóxicamente, indica que a delincuencia é mínima e cada vez é menor no noso concello. Lóxicamente, se deron unha serie de actos vandálicos que o feito da publicidade que por parte do Concello se quixo dar, que non só foi no Paseo de Xuvia, sino foi tamén en Piñeiros, pois de alguna forma era informar a ciudadanía de por que había esos destrozos e un pouco tamén, axudarnos ou solicitar que se algún veciño ve algo se poda denuncialo e poda axudar a que eso non pase. Lóxicamente, prácticamente a diario, hai unha comunicación por parte do concelleiro, por parte do xefe da policía, e neste caso a alcaldía, de cada unha das cuestións de seguridade que pasan neste concello. E, lóxicamente, en función das necesidades, se van desenrolando os plans estratégicos para cubrir as necesidades deste concello, non só desde a policía local, sino tamén en reunións permanentes coa Policía Nacional, que tamén son un papel importante. Polo tanto, sí, sí, creo, non sei se... Creo que sí. Creo que sí, porque a verdad que tiñamos... Estábamos convencidos en decir que non ás cámaras, pero a verdad que non sei se é mellor facer un receso que o falemos, pero creo que sí, que vamos a votar a favor. Algúna outra intervención? Bueno, pues, grazas. Porque, bueno, pues, sí, por lo menos, aparte, creo que é a única que temos unanimidade de todos. Pero, sí, bueno, pues, algo hai algunha declaración institucional? Declaración institucional, é verdad. Pues podíamos haber feito declaración institucional. E a de Pedro, Tamén. Non sei. Bueno, bueno, mira, pero rematar. Creo que despois hai turnos de palabra pedidos e non podemos tocar moito máis o pleno. A política ten que ser así, non pode ser unha fotografía un luns porque cambian as circunstancias un xoves. Me refiro, cando BNG nos presenta hoxe a moción, analizámola, vemos que ten puntos onde ten razón, vemos onde, fíxate o que lle digo, Román, porque igual é unha palabra que non entra no teu vocabulario. Temos a humildade suficiente para ver como mellor erramos e aprendemos, e o que facemos é subsanamos. O lo ver da veciñanza de Nerón. Fíxate o que dixe. Digo, por se algún día o ves factible... No está censurando nada. Bueno, por non quebrar esta cordialidade que polo menos que rematamos o pleno, grazas a todos e a todas. A ver. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que o señor Romero gustalle moito dar a volta e dicir as palabras que lle interese dicir. Nos votamos a favor e parece que lle molesta que votemos a favor. Nos falamos de que había que buscar a sitios e as autorizacións para colocar as cámaras. E votamos a favor porque somos conscientes que hai que buscar alternativas e que ten que ser seguro. E, como dixen antes, o mobiliario público é de todos. O pagamos todos. Entón, polo tanto, temos que buscar solucións e alternativas para que non siga ocurrindo o que ocorreu en Xuvia ou noutros lugares. O que pasa que, oye, creo que aquí estamos para entendernos e para razonar. Iso é o que pasou. A vostede non lle gusta, claro, porque ao mellor prefería que fora noutra dirección. Nada máis. Algúna intervención? Se non, pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúna abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 17,
Moción do Grupo Municipal do Partido Popular de solicitar á Dirección Xeral de Mobilidade para a realización dun estudio que permita a ampliación da liña de transporte de viaxeiros 642 dende o Mercado de San Xulián ao Convento de Baltar no Val. Visto o texto da moción a que se propón instar a Dirección Xeral de Mobilidade a facer un estudio de proposta presentada onde se valore a modificación da ruta no sentido indicado neste documento. Isto é, na primeira parte, na rotonda da estrada C116, o ADP 5408, o autobús viraría á esquerda para incorporarse á estrada da Fraga, continuando ata o cruce coa estrada da aldea Modia, incorporándose por esta ata a aldea Oucheiro, para chegar ao Convento de Baltar. Na segunda parte, dentro do Convento de Baltar, continuar por Río Bo, aldea Baltar, e polo camiño do Arcarrado, ata a incorporación do novo AC 116. Segundo, instar a Dirección Xeral de Mobilidade a elaboración dun estudo sobre os horarios máis recomendables para o cambio de ruta do transporte de residuos, a primeira parte do modificada, conforme ao contido nesta proposta. Terceiro, das traslado a esta Dirección Xeral dos acordos desta moción. Visto que tamén favorable por asentimento da Xunta de Portavoces, se propón o pleno aprobar o dictamen nestes mesmos termos. Alguna intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Como ben, presentamos esta moción para solicitar á Dirección Xeral de Mobilidade a realización dun estudio que permita a ampliación da liña de transporte de viaxeiros XG 642 dende o Mercado de San Xulián ao Convento de Baltar, así como o recorrido inverso. O transporte público de viaxeiros ten que contribuir a solucionar as necesidades de mobilidade da ciudadanía, proporcionar unha maior conectividade, permitir que os usuarios do transporte público teñan un servicio apropiado co compromiso dunha mobilidade sostible e garantindo a mellor funcionalidade das liñas programadas polos operadores. Coa idea de que o transporte público nunca é suficiente, sendo o método máis ecolóxico para o desplazamento que necesitan as persoas, é certo que a Xunta fixo unha serie de inversións, aínda que sigue ser necesario avanzar, de xeito que se continúa a mellorar o servicio, tendo en conta as consideracións das persoas usuarias. Despois das distintas persoas da zona que en varias ocasións nos solicitaron a necesidade de facer unha modificación desta liña que presenta o servicio da parroquia do Val dentro do Mercado San Xulián ao Convento de Baltar, así como o percorrido inverso con saída dentro do Convento de Baltar ao Mercado San Xulián, este grupo municipal considera que se debe dar traslado a este pleno á proposta solicitada por a veciñanza da zona. Primeiros usuarios do servicio para mellorar o itinerario da liña de autobuses que se fai referencia neste documento. De xeito que se beneficie ao maior número de persoas usuarias e, consecuentemente, a mellora do servicio. A proposta que queremos someter á consideración do Pleno do Concello é manifestada pola veciñanza de distintos lugares polos que se propón o modificado da liña do Val. E a solicitud da Dirección Xeral de Mobilidade para que considere unha modificación da ruta no sentido que se indica de seguir. Aproveitando a actuación coa construción da gloreta na estrada AC116 coa estrada DP5408 e da estrada da Fraga no coñecido cruce da Concha, mellorando considerablemente a seguridade vial desa zona, o autobús variaría á esquerda para facer a mesma ruta que o transporte escolar, aproveitando así as paradas que ten esa zona. Polo exposto, facendo un chamamento a todos os representantes públicos desta corporación ao seu sentido de ver e da responsabilidade do Grupo Municipal Popularista ao pleno da corporación a adopción dos acordos que deu lectura o señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Alguna outra intervención? Hola. Ben, votaremos a favor porque se insta un estudo, explicábamos antes sobre os robos, pois vale, se insta un estudo, mas tamén dicimos que consultando a veciñanza dun e do outro lado, non entendemos ben o que se propón na expo de Metivos, e o explico, explico perfectamente, porque a estrada da Fraga, no Val sí, e polo camiño do Vento non, por exemplo, porque se pasa pola estrada xeral e aumentamos as liñas que cruza no medio a parroquia, está ben, pero que aquí o que se fai é poñer unha serie de lugares que dicen vostedes que preguntaron, pero que temos claro que non lle preguntaron por este trazado a xente de lugares de Carballedas, Redondo, ou Río de Cortes, Santa Margarida, porque están do outro lado e quedaríalle moito máis lonxe esas liñas que o PP está presentando aquí. Entonces, que imos facer? Valexos e valexas de primeira e de segunda? Para non son todos de primeira, teño que decilo. Entonces, realmente sorpréndenos que se faga un trazado
que se aquí esta parroquia do Val vaya para un lado e que esta parte toda quede un pouco abandonada, pero xa decimos, estáse instando á Consellería a que faga un estudo, ou seja, que aí se poderán, entendo, se se chega a facer as propostas necesarias, e quédome coa frase de Germán Castrillo, vouno tomar de maneira constructiva, que dixo que o transporte público nunca é suficiente. Entonces espero que non llo sigan a regalar a Monbús, que xa hai sentencias xudiciais en contra, e que por fin en Narón e no resto do país hai outra plataforma que dirán que está politizada nesta comarca porque adecemos dun transporte público en condicións vai aos seus amigos da Xunta de Galiza do Partido Popular e lle digan que o transporte público nunca é suficiente. Encantadas quedamos. Algunha outra intervención? Román. Ben, para o Goberno de Narón, calquera proposta que supoña unha mellora do transporte público no noso concello é benvida. No que respecto á liña que une o Val con Ferrol, cando entrou o seu funcionamento o novo contrato de transporte, esta viña marcada só ata cooperativa e foi a través dunha xestión do concello coa empresa concesionaria coa Xunta que se conseguiu prolongar hasta Baltar para dar un servicio mellor á veciñanza dentro dos límites que permitía dito contrato. De todas maneiras, nos apoiaremos sempre calquera mellora e gustaríamos que desde a Xunta se tivese maior sensibilidade neste tema coas demandas que chegan da veciñanza, xa que hai uns meses foi presentada unha solicitude acompañada de máis de 400 asignaturas para a mellora do transporte público no entorno das vivendas de Amenadás e Freixeiro, recibindo unha negativa a calquer cambio por parte da Xunta, tanto por escrito como en persoa, a través da delegada territorial de Ferrol, a unha representación da veciñanza da zona. Dito isto, benvida seña a proposta e o gallá teña a acollida positiva por parte da Dirección Xeral de Mobilidade e Xunta. Algunha intervención? Gracias, señor alcalde. Bueno, nos facemos esta proposta porque consideramos que é importante e que, ademais, é unha forma de poder modificar un pouco o recorrido, que habría máis persoas que se podrían utilizar esta línea, sobre todo na parte final, donde pedimos a prolongación en vez de dar un xiro no convento de Baltar que siga hasta a estrada de Ribó de Baltar e chegar hasta Cardavo para incorporarse ao autovía a 136 que está en Cito, na parte de arriba de Marinizo, e aproveitamos todas as paradas de autobús que hai xa por o transporte escolar. E con isto creo que é un avance se conseguimos que se modifique isto para continuar traballando en melloras do servicio de transporte público. Logo, nós sempre consideramos que é importante que seguir avanzando. Por isto facemos esta proposta. Se votan todos a favor, pues agradecemos que nos voten a favor e que é unha parte importante para seguir avanzando no tema do transporte. Creo que a proposta, hai moita xente que nos pideu desde hai tempo ese modificado que se fixera esta proposta e, lógicamente, creo que hai que traer ao pleno para que o pleno, o Goberno de Narón, faiga a proposta esta e amplía hacia a Dirección Xeral para que a Dirección Xeral tome as decisións oportunas ou as que correspondan ao feito do estudo. A nosa parte, nada máis. Alguna intervención? Son a FEDER, porque dicen el nome Bicote no momento, por onde pasaría sería por Carballedas e Redondo, pero por exemplo Santa Margarida non, para hacer FEDER, porque, bueno, ainda que non nos escoite ninguén que hai un pitido que os aí vai. Vale. Algún voto en contra? Quere volver a falar? Como queira. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que número 18, moción dos grupos municipais de Terra Galega, BNG, PSE e PSOE en apoio á queixa ante o Defensor del Pueblo del Sindicato de Enfermería SATE relativa á precariedade laboral dos profesionais de enfermería no Sistema Nacional de Saúde. Visto o texto da moción na que se propón instar aos Ministerios de Sanidade e Administracións Públicas a implementar as medidas necesarias para cubrir nun tempo razoable o déficit de persoal de enfermería, chegando así a ratio recomendada unha atención sanitaria de calidade. Instar aos gobernos autonómicos, nomeadamente a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia, a establecer mecanismos de mellora nas condicións laborais do persoal de enfermería, garantindo o cumprimento dos dereitos laborais deste colectivo.
Dar traslado destes acordos aos Ministerios de Sanidade, Administracións Públicas e a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia. Visto que dame favorable por maioría, votos a favor, entre Galega, PNG, PSDG, PSOE, abstención do Partido Popular na Xunta de Portavoces do día 24 de marzo, a súa presidenta proponga ao Pleno adoptar o dictame nestes termos. ¿Alguna intervención? Buenas tardes a todos y a todas. Gracias, alcaldesa. Los profesionales de enfermería del sistema sanitario gallego, como los de toda España, son esenciales en el cuidado y bienestar de la población. Son ellos quienes día tras día están en la primera línea de atención, dejándose la piel para cuidar de todos y cada uno de nosotros. Por ello es fundamental que el Gobierno central y las autoridades competentes comprendan que la salud de los pacientes y el bienestar de los trabajadores van de la mano. Sin un personal sanitario motivado, respetado y adecuadamente dotado de recursos, no puede garantizarse un servicio de salud de calidad. El Sergas lo tiene claro y atiende como prioridad las condiciones laborales de los trabajadores y sus demandas en la medida de lo posible, desarrollando las fórmulas posibles para contratar más personal de enfermería. Actualmente, el Sistema Gallego de Salud cuenta con 13.000 profesionales de media diaria en enfermería, un 5,7% por encima de la media del Sistema Nacional de Salud. El Gobierno de la Xunta de Galicia está adoptando las medidas necesarias para responder a una necesidad creciente de profesionales sanitarios, entre ellos los de enfermería, donde no hay un excedente de personal, como demuestra la oferta de empleo público recientemente presentada por el Sergas y aprobada por la Mesa Sectorial, que incluye 152 plazas pertenecientes a las diferentes especialidades de enfermería. Además, el proyecto de presupuestos del año 2025 recoge la creación de 1.412 plazas en el Sergas, entre ellas también en la categoría de enfermería. Asimismo, la Xunta introdujo en la Ley de Medidas la modificación de un apartado de la Ley 8/2018 de Salud de Galicia para permitir que, por razones de interés general y necesidades objetivas, se exima del requisito de la nacionalidad para el acceso a la condición del personal sanitario, en las que incluyen las enfermeras y los enfermeros. Este cambio está dirigido a posibilitar el incremento del número de aspirantes al empleo público en estas categorías y facilitar su acceso a las plazas y puestos de difícil cobertura. Para ir finalizando, nos gustaría dejar claro que la Xunta continuará trabajando para dotar de plazas estables y buscando soluciones para mejorar estas condiciones de este colectivo profesional, mientras que parece que el Gobierno central se ha olvidado de los que velan por nuestra salud. Por todo ello, el Partido Popular de Narón votaremos a favor de esta moción e instamos al Ministerio de Sanidad a tomar las medidas necesarias para cubrir esta falta de personal y a velar por este colectivo de profesionales tan necesario. ¿Alguna intervención? Hola. Vou ler a queixa dos SATS, neste caso, despois de o que acaba de decir a compañera do Partido Popular. A queixa dos SATS se denuncia aos Ministerios de Sanidade e Función Pública, así como aos gobernos autonómicos, para desenvolver unha política de recursos humanos que provoca unha sobrecarga laboral permanente entre os profesionais de enfermería. Eu penso que na exposición de motivos creo que queda clara e hai algo que coñecemos todos e todas na sanidade pública galega, que, por certo, é unha... Bueno, que a Xunta de Galicia ten moito que dicir e botar balos fora, culpar só o Ministerio de Sanidade e Función Pública e negar a realidade, porque xa o decía antes, o propio Sergas é a maior ETT que hai no noso país e queremos incidir en que se non hai suficiente número de enfermeiras e enfermeiros formados no noso país, será que se precisan tamén máis escolas de enfermería, porque hai moita xente con vocación que quere realizalo, ou agora que vemos que o Sergas contrata xente
chegando de Portugal, podería tamén probar a facer contratos de calidade que non sexan de días, de horas, incluso ás veces. E non me vou estender máis porque hai persoas aquí do sector da enfermería que van falar despois e sei que as horas van pasando e é máis importante escoitalas a elas que a nós, pero é que é necesario mudar as condicións laborais en que están na sanidade pública e o sector da enfermería, profesional da enfermería, están en condicións moi precarias. É necesario este cambio de rumbo e que as persoas que nos atenden, que nos coidan e que son indispensables para o bo facer da sanidade pública, repito, estean en condicións dignas, porque ademais isto hubo que levalo incluso o Parlamento Europeo nunhas xornadas que presentaran a Miranda hai anos sobre a situación de precariedade laboral que provoca a sucesión de contratos eventuais e que fai que os Sergas viva en fraude de lei e que vai contra a normativa europea e que deixa moitas enfermeiras e enfermeiros galegos en inestabilidade laboral sin poder ter unha vida donde se poida conciliar, condicionar, donde que traballas un día nun sitio e outro día noutro, donde non estás cunha especialidade e o día seguinte noutro, ou moitos que se ven abocados á emigración, onde paguen un salario decente e teñan condicións de traballo dignas. Nós eso non o queremos e por iso non nos queda outra e agradecemos que neste caso, o Sindicato de Enfermería SATSE trouxera esta moción que asinan os grupos de Terra Galega, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Alguna intervención? Ramos. Bueno, boas tardes novamente. Nos vamos a apoiar esta reivindicación, esta demanda, esta queixa que fai SATSE polos mesmos motivos que comentábamos fai un momentiño cando falamos da moción presentada por SOS. Existe, según comenta aquí o sindicato, un déficit de personal a nivel de toda España de 100.000 profesionales de enfermería e, como comentan eles, no caso de Galicia, un informe do Ministerio 2004 sitúa a nosa comunidade como segunda pola cola en ratio de profesionales. Esta falta de profesionales supón que hai unha sobrecarga de traballo para todos eles, que repercute na saúde de todos os enfermeiros e enfermeiras e tamén no servicio que se presta aos pacientes. Reivindicacións. Creemos que é importante que isto se arranxe dunha vez. Presentamos todos os anos mocións relativas a esta demanda e relativas a este déficit de personal sin moito resultado polo momento. Esperemos que dunha vez por todas se nos faga algo de caso e este sindicato arregle o problema que ten de laboral. Nada máis. Alguna outra intervención? Me pareceu escoitar que en este caso que do Partido Popular que tamén iban a votar a favor. Existe a posibilidade, o deixo en riba da mesa, se facemos unha declaración institucional ao respecto. Vale, pois xa non pasamos a votar. Pasamos ao seguinte punto, que é actividades do control do pleno, mocións urxentes, non me consta ningunha presentada, e pasamos ao seguinte, que é actividades de control do pleno, de acción de conta, resolucións, órganos de goberno, dase conta, como sempre tamén acompañado en orden do día desta convocatoria, deste pleno, e pasamos ao seguinte, número 21, actividades de control do pleno, rogos e preguntas. Agradecería que me indiquen antes se ve a ser un rogo unha pregunta. Gracias. Jorge. As horas. Mire, nada, respecto a unha cousa que non me quedou do pleno deste pasado en relación a por que non se publicaba nas redes sociais do Concello o orden do día convocatorio dos plenos, quedou sin contestar, señor Ferreira. Respecto, creo que é un robo que case que é un robo a toda a corporación, porque a vida conta de todos os problemas que estamos tendo condición e con transmisión que se están producindo na casa, que non se levan trasladando non só neste pleno, senón en varias. A ver se para o seguinte pleno é posible que se mellore a calidade, que se transmite xa non só para a xente que nos poida ver, senón a xente, o personal técnico e funcionario deste Concello que despois ten que dar as explicacións. Moitas gracias.
Hola, bueno, sí, veña, por ir así, sí. Bueno, boas tardes a todos. Bueno, son 3 rogos. Un é na Concepción Arenal, o espello que está á altura da farmacia Barros, que leva xa desde o temporal para arriba, se poden ir a colocar, que se vexa que pasa ali. E na mesma rúa, na Concepción Arenal, a altura do número 48, cando cambiaron os colectores, deixaron sin poñer o do vidro. Entón, claro, os veciños dicen que na maior brevedade que se coloque, porque dado que non o ten, están a tirar o vidro no colector azul. Ai, non. Eu digo que se traslade, que me traslade. Eu non estuve mirando, digo que na rúa Armando Cotarelo, ao final da rúa, hai un muro de pedra que están caendo as pedras ao chan. Os veciños solicitan que dentro do Concello se tomen as medidas necesarias para que o propietario arranxe o muro. E tamén se solicita que pasen a limpiar a maleza e todas as pedras que caen á rúa. Gracias. Sí. Sí, 3 rogos. Por unha banda, bueno, xa que estivemos polo Val falando coa veciñanza, decirvos que bueno, pasando pola rotonda que se inaugurou esta semana, na rotonda primeira do polígono vimos que non estaba sinalizada, nin que estaban os cedas o paso e tamén vindo do Valcarce desde o Valcarce por ese camiño do polígono cara ao Val, non está señalizado que se pode ir a Comarcal 116 Ferrol Valdoviño, que creemos que bueno, que o Concello debería de facer esa sinalización. Hai un tempo que tamén este outro rogo, que reclamamos que o Muiño de Xuvia estivera... Só un segundo. No anterior decías, pero É un rogo, sí, que pero isto paso por escrito. Non é vía municipal, o que non entendín, é dicir... A de o polígono, onde está a rotonda, creo que eso, hasta onde eu chego, sí que... Quero dicir, pensei que falabas non en este falamos caso... era para ubicar. Vale. Sabes, na rotonda esta do polígono non hai sinalización nin onde vas e están borrados os cedas, que creo que tamén é importante. E hai tempo, este outro rogo, pedimos que se sinalase o Muiño de Xuvia, hai un cartel por Piñeiros ou así, pero é verdade que cando chegas ao museo non hai un cartel na entrada, rogamos que miredes de facelo, porque senón a xente que non coñecemos que ese é o muiño, pois a entrada, como hai que pasar polo lateral e así, bueno, pois para darlle un pouco máis de zona e visibilidade ao museo do Muiño de Xuvia. E logo, o terceiro rogo é que, bueno, isto xa se falou na Xunta de Portavoces, pero que se entable unha conversa, porque volvemos falar coas mulleres que se queixan do estado onde practican yoga en Virxe do Mar e que hai problemas de humidade, e é verdad que o local está bello e que se valore pro ano outra ubicación para esta actividade. Sí, algo máis? Sí, bueno. Gracias. Buenas tardes. Primero, un ruego. Es en relación a una moción que presentamos ya hace tiempo sobre plagas de gaviotas y palomas, y lo que rogamos es que se realice o actualice un informe técnico medioambiental sobre el impacto que tiene en Narón la acumulación y plaga de gaviotas, palomas, etcétera, donde esté reflejado cuál es el estado actual de Narón y si es necesario actuar en el ayuntamiento. Este ruego viene porque continuamos con la problemática, como así los vecinos nos están transmitiendo. Además, incluso tenemos espacios públicos afectados, como por ejemplo la nave de Hermanos Soilán, con una grave problemática de acumulación de excrementos de palomas. Ahora es una pregunta. En el último Junta del Padrón de Deportes preguntamos a Iván, al concejal, si estaba actualizado el plan de evacuación, el plan de emergencias del Polideportivo del Val pues, después de la actuación, y se nos dijo que en los días próximos el técnico de prevención pasaría a revisarlo. Y la pregunta es si el plan de evacuación, el plan de emergencias está actualizado en el Polideportivo del Val. Gracias. ¿Alguna outra? Sí. Sí. Bueno, primeiro unha pregunta, porque, bueno, despois de 2 rogos, diferentes plenos de xuño e outubro, donde lle pedía a que estudiaran a viabilidade dese cambio de paso de peóns da rúa Virxe de Covadonga,
Usted díxome que me iba a contestar, sigo sin contestación, por eso ahora quero preguntarlle se xa ten ese estudio ou non ten. E o segundo, vemos que se convocou o certame, a edición do certame de intercentros, e un ano máis o Concello de Narón só permite participar os centros públicos de Narón. Creo, Concello, que de Narón que os centros concertados non merecen participar neste certame. Algo máis? Sí. Buenas tardes a todas y a todos. Gracias, señora alcaldesa. Primero, tengo un ruego y 4 preguntas. Relacionada con la situación de las ratas en las áreas urbanas de Narón, hemos recibido diversas quejas de vecinos de varias zonas, de la zona de la Gándara, del Alto del Castaño, por la presencia de ratas. Entonces, un ruego sería que se proceda a la realización o programa de derratización en esas zonas, ¿sí? Porque la verdad anda, ya ven ustedes, ¿no? Y, por otro lado, una pregunta. ¿Cómo está el contrato con la empresa de ratización que estaba pendiente? Tengo otra pregunta. Bueno, otro tema con otra pregunta. Con fecha 21 de marzo de 2025 hemos presentado por registro que en el tramo del Camino Inglés que va desde el Monasterio del Couto hasta Jubia hay una especie de pozo de grandes dimensiones, como veis aquí, ¿sí? Sin ningún tipo de protección ni señalización. Aparte de pasar cerca de lo que es del Camino Inglés, por donde transitan peregrinos, también está en una zona que es transitada por numerosos vecinos que hacen senderismo, niños en bicicletas, y esto supone un grave riesgo para los usuarios. Entonces, ¿se ha hecho algo con respecto a esto que hemos presentado por registro? ¿Se está haciendo algo? Y después, otra cuestión, es acerca del pleno de enero de este año, de 2025, que se acordó por unanimidad la moción presentada por este partido para instar al Gobierno a la realización de un plan de acción y viabilidad de Aldea Nova. Pero hay algunas preguntas que quiero realizarles acerca de del plan de acción y viabilidad. ¿Está ese plan? Y otra cuestión, ¿resolvieron el contrato con la empresa concesionaria que renunció al contrato? Estas interrogantes, a ver, reflejan la necesidad de lo que es transparencia y seguimiento en las decisiones tomadas en los plenos, asegurando lo que es así la correcta implementación de los acuerdos y de la gestión eficiente de los recursos públicos. Esperamos que el Gobierno proporcione lo que son las respuestas pertinentes a estas cuestiones. Gracias. Nada más. Gracias, señora alcaldesa. Teño 3 preguntas e un rogo. Primeira pregunta sobre a Rúa Solaina, que como remataron as obras, nós estamos recibindo queixas continuamente sobre o deterioro de distintas zonas, que sigue estado deteriorada, non se fai as reparacións, así como da señalización, que por unha banda faltan e por outra banda están duplicadas, sobrepostas unhas sobre outras, non? Pregunta, cando teñen pensado arranxar os deterioros nas obras e na señalización? Segunda pregunta. Na zona de Cornido hai un camiño, unha senda pionil que baixa hacia a área de descanso que vai desta senda de Freixeiro hasta Xubia. Nos comentaron veciños da contorna que hai algúns vehículos que utilizan esa senda para baixar hasta a área de descanso. Pregunta, cando teñen pensado colocar as señais correspondentes para advertir dunha rúa sin saída e de uso peonil? Despois teño outra pregunta sobre... No mes de xaneiro presentamos unha moción para a limpeza de 2 fincas, 2 parcelas na rúa Álvaro Cunqueiro, en frente ao centro Manuela Pérez Sequeiro, que estes días se estiveron limpando. Non? E observamos que se fixe unha roza deixando os restos nas parcelas. Isto podría ser correcto se as parcelas estiveran cheas de maleza, non? Pero o que pasa aquí, que había nesa parcela, aí está coñecida a erva da pampa, unha especie invasora, que se fixa a limpeza, pero se deixou todos os restos nas parcelas ali, non? E a realidade é que non é maleza normal, son a maioría delas son erva da pampa, non? E quedou ali toda tirada. Teño aquí unhas fotos curiosas, non? Entonces, consideramos que eso non é correcto.
Porque, ademais, quero recordarlles que no ano 2020 se aprobou unha moción este pleno que no punto 5 acordaba decir evitar prácticas de xardinería para que se propague a erva da pampa. Por lo tanto, gustaríanos saber si eso vai quedar así e se non rogamos que se fale ca empresa que fixo ese desbroce e que actúe como corresponde cando estamos falando dunha erva invasora. Nada máis, moitas gracias. Para que non lla respondera con respecto ao tema das redes sociais, é dicir, sí que se publica, en este caso, na página web do Concello, xa lle traslado. Hoxe mesmo estiveron revisando o equipo de sonido pola mañá. Se fai habitualmente antes de cada pleno para ver e realmente está dando problemas, pero bueno, non é por unha deixadez que non estiveran hoxe aquí. Con respecto ao dos robos, bueno, que poñía así é que, home, se non teñen un colector ali de vidrio puntualmente, tiralo no do papel. Eran robos, vale, robo outro tamén. Creo que do Laia eran todos robos. Con respecto ao tema que falabas de Virxe de Fátima, ainda que era un robo, é algo que, como decía, está previsto que paga o seguro, neste caso, da vivenda que producía esas unidades, e que aínda estivo, en este caso, a concelleira reunida para darlle explicación tamén ás veciñas e aos veciños cal é o motivo de por que iso está así, pero, como decía, tamén a Xunta de Portavoces é algo que veo ocasionada por un veciño, non sei se do segundo ou do terceiro, ou polo menos do edificio, sí. Sí, se foi a revisar o plan de evacuación que preguntaba Pedro, do pabellón do Val. A Virxe da Covadonga, ata onde eu sei, non nos autorizaron a que se cambie. E o que vou a facer é trasladarlle esa resposta por escrito, se lle parece, para darlle constancia. Con respecto ao tema de intercentros, non é tanto que nos pareza a nós como non. É dicir, é un evento, un acto organizado, neste caso promovido, iniciado polos centros públicos de Narón. Son eles os que deciden, é dicir, que se eles queren darlle cabida que os colexios concertados formen parte, a nos pareceránnos ben, non nos ten que parecer ni ben ni mal, pero realmente é unha iniciativa dos centros públicos de Narón. Con respecto ao tema das ratas, a día de hoxe non hai contrato, estáse para facer esa licitación pública, pero de todas maneiras sí que se está, ou me consta que se fan de ratizacións e que se paga a empresa por ello. Con respecto ao plan de viabilidade de Aldea Nova, sí que se está traballando, xa se pediu neste caso os orzamentos externos para ver si se fai ese plan de viabilidade e esos asesoramento técnico con respecto a esos pregos. A día de hoxe xa non sei, sinceramente, se xa fixo abono a empresa, sí que se lle están a rescindir ese contrato, tiña que facer un abono dunha garantía que se lle exixía por todos os desperfectos que ali se produxo. A verdade é que non sei se xa se fixo ese ingreso ou non, porque hai 3 ou 4 días que se lle deu un plazo para facelo. Claro, o que volvías a decir aquí con respecto ás mocións e o que se levou a cabo, o que se aprobou aquí, é dicir, o que ten, como decía Jorge, e agradezco que o fixera esa exposición clara, esa competencia é a de cada un, é dicir, se aquí é un robo, eu de verdade que traslado ese robo, pero non é pleno unha decisión que se aproba con unha moción que, en este caso, ben presentada polo grupo da oposición, se o goberno non decide facela, ten esa capacidade para non facelo, porque a alcaldía ten esa decisión de se se fai ou non. E hai outros que son competencia de pleno, que se aproba, evidentemente é vinculante e non se levamos a cabo. Con respecto ao tema da solaina, creo que a falaba, pois sí que se fan esas reparacións e así me consta. E logo creo que eran todos robos, non? E o da erva da Pampa, que a verdade é que non teño constancia de que porque se fixo eso, entendo que ten unha explicación e que non sei se é puntual e que se vai ir a recoller, pero de todas maneiras pregunto. E creo que, sí. É que non sei, vale.
Vale, pois buscamos e lle damos traslado. Moitas grazas, boa tarde. Agora mesmo hai dúas turnos de palabra pedidos, dáse por rematado o pleno e vamos de trasladar, en este caso, a Isabel Figueroa Pérez, se lle pode trasladar o micrófono para escoitar a mellor. Hola, boas noites a todos. En primeiro lugar, señora alcaldesa, darlle as gracias por darlle voz neste concello aos donos dos cans. Solamente queremos unha zona de ocio e esparcemento, e que non pedimos nada máis. Parece que estamos pedindo un edificio de 20 pisos ou algo así. E quero aclarar tamén unha cousa. O parque é todo inundable. Eu vivo ali e o sufro todos os invernos. Entonces, desde ese terreo que nos pedimos hasta as pasarelas e o propio parque infantil. Cal é a diferencia? Cal é a diferencia? Explícame cal é a diferencia que vai haber agora. Resulta que agora, para que os cans corran por ali, non se pode porque resulta que se vai inundar. En fin. Pois mira, vai a ser a zona de ocio canino que máis barata vos saldería, seguramente. Aínda que o pipicán que hai en Freixeiro, que non se lle pode chamar parque canino, porque aquelo é un pipicán, agora sale barato porque está completamente abandonado por moita Photoshop que teñas aí en 4 dimensións. O sea, eu tamén, se quero facer unha foto de alguén feo ou dun sitio feo, sei facer a maneira, 1000 maneiras de que salga precioso e bonito. Así que eu esa foto, desde logo, non a comparto. Che podo enseñar eu no móvil varias que temos, de todo roído. Esas sí son reales, porque foron feitas tamén estos días, vale? E nada, falar con Tega foinos moi difícil, Toda esta xente a que estamos super agradecidos, se molestaron en ir ao parque e ver in situ que é o que pedíamos. No, ti con nós non. E falar con vosotros, podo decir que para chamar este concello casi é máis difícil que pedir unha cita nos Sergas. E traballo nos Sergas e o sei. Che podo decir que falar con alguén deste concello é bastante máis difícil. Pero esta xente sí se molestou en ir ao parque, en ver in situ que é o que queríamos. Vosotros non. Tuven que vir eu aquí falar con un concelleiro que pasaba naquel momento por ali para poder falarlle do que queríamos. O sea, que mira, si é difícil falar con vos, En fin, pasen máis polas rúas, falen máis cos veciños, vexan os problemas que hai realmente na rúa, que, desde logo, desde estos sillos, levantando unha man para decir viva España, pois non, sinceramente. Eso, salgan máis ás rúas, porque además lles vou dicir unha cousa, os cans non votan, pero os donos sí, non vos olvidedes sobre todo deso, Supoño que se facedes o Parque da Gándara, ese maravilloso que queredes facer, haberá transporte, non? Desde todas as parroquias. E supoño que deixaredes subir os cans para poder leválos, porque é verdad que moita xente non podemos ir ao mellor de outra maneira. Igual que a piscina, supoño que habrá transporte tamén a esa piscina maravillosa que estades facendo, ou que queredes facer. Pregunto, non o sei. Bueno, despois de todo isto, quero volver a agradecer ao PP, ao BNG e ao PSOE a súa disposición para explicarlle sobre o terreno a petición que estamos a realizar hoxe. Parécenos adecuado que os políticos baixen á rúa para saber nas necesidades do cidadán. Esta moción nacida da iniciativa popular e asumida como propia polos partidos que a presentaron non vai contra nadie. O que busca é que as nosas mascotas que forman parte das nosas vidas, das nosas familias, podan disfrutar de entornos seguros onde socializar e correr libremente. Ao mellor vos tedes fincas e os cans corren por ali. O meu non ten esa sorte. É indudable a necesidade deses espacios caninos, que non parques de cans. Espacios caninos, non parques de cans. Si temos en conta que hoxe en día son miles as mascotas censadas no noso concello, e para nós é imprescindible que os políticos de Narón escoiten e valoren as propostas daqueles que forman a parte da gran familia dos animais de compañía. A veces non chega con facer normas, regulamentos ou leis, senón que o importante é o desenrolo das mesmas. Os nosos animais non necesitan infraestructuras que son
máis acaídas para o seu entreno, senón simplemente espazos o suficientemente amplios donde poidan libremente relacionarse con seus semellantes e coas persoas que os coidan e protexen. Sabemos, porque tamén o sufrimos, da enorme responsabilidade de algúns propietarios de animais. Sabemos que hai conductas incívicas, que hai que desterrar, e para iso creemos que a mellor arma para combatir a estes irresponsables que ensucian a nosa cidade é sempre a información e a prevención. Sempre hai tempo para a represión, en forma de multas e, además, dunhas cuantías que consideramos un pouco excesivas e que sempre, dentro da ordenanza de Narón, pode aplicarse dunha maneira máis xusta. Por iso, señora alcaldesa, apelamos a unha reflexión na dirección que apuntaba o noso punto 5 da nosa moción que está eliminado e que polas as súas atribucións pode correxir se así o considera. En nome de todas as persoas que non sei se sabedes que recollimos firmas en change.org, hai casi 500 firmas que nos apoian, que secundaron esta iniciativa. Volvo a agradecer o apoio recibido neste pleno e tamén agradezco no nome dos nosos animais. Estou segura de que se cumplides algo desto, pois os festexarán felices esa iniciativa. Moitas gracias. E agora damos a palabra a Catalina Martín Suárez. Buenas tardes. Soy Catalina Martín, delegada del Sindicato de Enfermería SATSE en el área sanitaria de Ferrol. Y quería hablar sobre la queja formal que hemos presentado ante o Valedora do Pobo. El 19 de marzo del 2025 de este año, hace unos días, el SAS de Galicia ha interpuesto una queja formal ante el Valedor do Pobo, ante la Valedora do Pobo, en la misma línea que la que realizamos ante el Defensor del Pueblo a nivel estatal hace un par de semanas. En ella denunciamos al Ministerio de Sanidad, Ministerio de la Función Pública y a los gobiernos autonómicos por desarrollar una política de recursos humanos de sobrecarga laboral permanente y maltrato institucional hacia las enfermeras. Subrayamos que se está vulnerando los derechos de la Constitución española, concretamente a la vida e integridad física, en el artículo 15, a la seguridad en el trabajo, artículo 40.2, a la protección de la salud, artículo 43, y a la dignidad de la profesión y de sus condiciones laborales, artículo 10.1. El déficit de enfermeras en España en el 2024 se cifra en unas 100.000 profesionales y en Galicia en unos 8.800 profesionales que se necesitarían para alcanzar el ratio promedio que recomienda la Unión Europea. El ratio de enfermeras por cada 1.000 habitantes en España es de 6,3 enfermeras frente a 9 de la Unión Europea, y mientras que en Galicia es de 5,13 enfermeras por 1.000 habitantes, es decir, por debajo de la media del Estado español. Este déficit repercute tanto en la seguridad del paciente como en la salud de las enfermeras, provocándoles numerosos riesgos psicosociales que terminan ocasionando el síndrome de burnout o profesional quemado, resultado del estrés crónico laboral que sufrimos por la falta de estabilidad laboral, falta de reconocimiento profesional, problemas de conciliación, trabajo a turnos, denegación de días por falta de personal, etc. Hablando de este déficit, en concreto en nuestra área sanitaria, podemos decir que en el área de Ferrol tenemos más de un 30% de enfermeras en suspensión de llamamientos, debido a no poder de conciliar la vida laboral y familiar, entre otras muchas causas. En las listas de contratación temporales, en este momento tenemos disponibles 6 enfermeras de 745 que existen en la lista de contratación. Por lo tanto, no tenemos sustitutos para cubrir nuestras vacaciones, LDs, etcétera. Tenemos también un escaso número de plazas en las escuelas universitarias de enfermería. Concretamente, tenemos en cuarto curso 76 enfermeros, en tercero 66, en segundo 73 y en primero solo 65. Siendo estos alumnos la mayoría de otras provincias de España y que, por lo tanto, no se van a quedar en el área si no se les ofrecen unos contratos de calidad.
tenemos también por delante un alto número de jubilaciones en los próximos años, que no van a tener un relevo generacional, ya que superan el número de profesionales que terminan los estudios. Toda esta situación, ¿cómo pensamos que se mejoraría? Pues uno, mejorando las condiciones laborales de la enfermera, con contratos de calidad y larga duración, que permitan conciliar, con reconocimiento profesional, con mejoras retributivas y sin sobrecargas en la jornada diaria. Segundo, aumentando el número de plazas de enfermeras en todas las facultades de enfermería. Tercero, aumentando las ofertas de empleo público en el Sergas. Las plazas propuestas para la próxima OPE son totalmente insuficientes para atender las necesidades estructurales del sistema sanitario. No se ha considerado la consolidación de ninguna de las plazas derivadas de la disminución de la jornada anual aprobada en 2023, ni tampoco de la previsión del alto número de jubilaciones. Cuarto punto. Y, por supuesto, uno de los más importantes, mejorando el ratio de enfermera-paciente en todos los servicios y centros de salud. Esto es algo que el SAT se lleva reclamando desde hace 6 años, con la aprobación y tramitación ágil de la Ley de la Seguridad del Paciente, dirigida a garantizar unos cuidados seguros y de calidad. La Ley de Seguridad del Paciente es una proposición de ley avalada por más de 660.000 firmas de ciudadanos recogidas en el 2019, logrando el respaldo casi unánime de los grupos parlamentarios. Tras 3 años de lucha, el SAT pide que se agilice al máximo su tramitación parlamentaria. En resumen y para concluir, ni el Ministerio de Sanidad, ni la Función Pública, ni los gobiernos autonómicos están tomando soluciones reales ni eficaces para estabilizar las plantillas sanitarias de enfermeras, lo que influye negativamente en la salud de los profesionales, la calidad asistencial y la seguridad del paciente. Muchas gracias. Se me olvidaba, quería agradecer la invitación, el poder haber intervenido en este pleno y poder contar los problemas que tenemos las enfermeras de nuestra sobrecarga laboral. Gracias.